aquí Galicia dende o Val do Naseiro. Hoxe saudámolos dende Viveiro. Moi boas tardes, Rodrigo Vázquez, que tal? Que tal, Lucía? Moi boas tardes. Saúdos, señoras e señores, benvidos e benvidas á segunda xornada da Romaría do Naseiro, unha das festas de máis tradición aquí na Mariña Lucense. E precisamente por iso estamos hoxe no centro neurálxico da festa. Hoxe hai miles de persoas xa que levan máis de 24 horas de troula, por suposto pasando fenomenal, e nos non imos ser menos, imos celebralo. Orquestra Ritmo Noche, tenemos tamén a cantante Noelia Solleiro, Brisas do Landro con música tradicional, Cacharela de Covas tamén, e hoxe temos unha merenda de categoría, merluza do pincho de Celeiro, deliciosa. A verdade que se merluzas vai haber unhas cuantas do pincho e das outras aquí no Naseiro, e por suposto, máis importante, a súa compañía que nos acompaña un sábado máis nunha tarde de festa e de troula. E como poden facer? Pois moi sinxelo, a través das redes sociais, como sempre, a través da nosa página de Facebook, a través do noso Twitter e tamén a través da nosa página web www.galicia.tv. E se non, que poden facer? Porque xa temos dispersado por aquí no medio da troula, pobriño, xa que lle vai caer o noso compañeiro Bernardo Montaña, que xa seguro atopou vos amigos. Moi boas tardes, Bernardo. Moi boas tardes, Lucía, que tal, Rodrigo, que tal, galegos e galegas, que unha semana máis seguides aquí Galicia dende as casas. En casa estades ben, pero aquí tampouco estarían mal, verdade? Para Lucía, nada, Rodrigo, para nada. Vaya. As beiras do río Landro, estes días grandes de festa, montanse auténticas obras de enxeñaría industrial e nós, con permiso, pois iremos petando nalgúna delas. Romaxe do Bo Xantar, tamén chamada esta festa que se celebra na Mariña Lucense. Onte, día do polvo, hoxe, día da paella. Queren comprobalo? Veñan comigo. Con permiso, familia, podemos? Veña, pasa Cristian. Moi bo proveito e moi boa tarde. Gracias. Dicía eu, hoxe día da paella, a familia de María e Paco cumpren coa tradición. Por suposto. Sí, claro. Vos sodes aquí de toda a vida, non? Somos de cerca, somos de San Cibrao. Bueno, levamos moitos anos vindo a Naseiro. Completiña, non lle falta detalle, Paco, non haberá queixa aquí con María. Home, mira, estes suben por o río Landro arriba. Veñen de sobar no mes de agosto e collémolos aquí na presa que é aquí ao lado. De Coriña, Ameixa, Berberecho, mima. É bombiño, mire, retoral da man. Con quen estades? Preséntame, Paco, fai favor. Este é a miña muller María, o meu fillo Dani, a miña filla Patricia, o mozo. O xenro, trouxeches a comer? Pórtase ben, e vos xenro? De momento, sí. De momento, sí. A noite xa veremos. E os consogros? Claro. Pero non estamos celebrando nada especial, non? Ui, que seria se pon a filla, Paco. Podería ser, que mellor sitio, que mellor festa para celebrar. Non sei, unha pedida. Hai ganas de enlace ou non, María? Non, eu penso que non. Non, vos. Eles non sei, e vos? Tampouco, que fagan eles o que queiran. Tamén é certo, non? Viven xuntos, o sea que... Tede por seguro que pro ano van repetir, Paco? Repetir, si hai quen lles faga a paella, veño outra vez. Onte polvo, hoxe paella. María, contame o calendario, porque a festa dura ata o martes. E, por suposto, mañá toca os callos, o luns o caldo, coa correspondente cocido que lle axuntamos, e despois o último día son as sardiñas. Tamén tedes previsto facer sardiñas ou non? O último día non vamos a vir porque temos que traballar. Mira, e o que é a construción do... Como lle chamades? Choza, cabaña, como se lle chaman, Paco? Chámaselle de todo. Aquí chámaselle de todo. Cada un teñe un nombre, isto é un... Mira, eu quería falar cos consogros, non sei se lles apetece falar comigo, se me queren coñecer, se non, vimos que a familia de María e de Paco son daqui de Tretiño, e vos de onde sodes, amigos? De San Ciprián. Ah, de San Cibrao. Mira, primeiro ano que vides a festa do Naseiro, non? No, así, con este sí, pero bueno, xa temos vido. Sí, pero xa hai tempo. Queres falar comigo ou non? No, mañá. Mira, pediches días de vacacións ou como vai? Non fai mal. Cuadrou ben, non entón, non? A tomarte si desestar, non? No, o lunes xa hai que traballar. A ver, outro dos patriarcas, moi bo proveito. Como está a paella? A paella, mellor que ontes. Mellor que onte, di. Sí. E onte o pulpo, que tal? Cojonudo. Ah, dormistes aquí todos, non? No. Espera, María, explícame. Un placer. María, ten que contarme, a ver, como se estruturan estes días grandes de festa. Non dormistes? Nós xa tivemos de todo, xa tivemos a época de vir o venres, estar ata mércores que recollíamos, dormíamos en tendas de campaña.
pero agora xa van pasando os anos e agora non, agora vimos pola mañá Pasades aquí o día, pero ides dormir a casa, non? Bueno, nós esta noite temos pensado quedarnos porque mañá De sábado pa domingo, noite grande. Claro, normal. De feito, hai verbena aí, non? Hai orquestra. Hai verbena, temos amigos en outras mesas, que é o bonito de Naseiro, que vamos de mesa en mesa, eles veñen a nós vamos a deles. Pasamos a noite xuntos na Hai un oco para min, María, aquí, no medio dos dous. Bueno, pois mira, eu con permiso voume meter unha pouquiña de paella. Bueno, vamos ir negociando. Imos empezar por paella. Lucía, Rodrigo, despois todos andará. Isto é o comezo, non? Paella non a faltar, no día da paella, por suposto, non. Non podría faltar paella, vos xantar e vos artistas, Lucía? Eu acompaña, efectivamente, Noelia Solleiro, ben vida. Moi boas tardes. Primeiro de nada que dar as grazas, porque levas un tute de kilómetros, creo que onte en Ríos, en Ourense. Un pouquiño acelerada. Cheguei polos pelos, veño de Flor de Rei, de Ríos, estivemos ali ata as 7 da mañán, e hoxe pola noite estamos en Narón, na Coruña. Sí. Pero bueno, todo paga pena se para estar con vos e con este público de aquí. Aquí o Naseiro, aquí a Galicia ben, non? Home, Pois claro, así. moi ben. Hai que recorrer Galicia. Boa cousa. Nos Ríos son terribles, e festas altas horas, pero Noelia, que ten boa cabeza, tráenos o seu último disco, as súas novas cancións, que creo que tes moito que contarnos este novo traballo. Bueno, pois a verdad que, como se titula o single, apostei por un soño. Ben. Eu apostei toda a vida polo que me gusta, por cantar, por escribir as miñas cancións. E aquí está a proba. A proba é esta, que os soños se cumplen con esforzo, con ilusión e con ganas. Que mellor que presentalo aquí na terra, non? Claro que sí, e ademais en galego, hai que dicilo, temazo en galego. Versión especial para Galicia. Versión por triplicado. En galego, en castelán e tamén en inglés. Pégase todo. Para todo, por si acaso. Todo, sí, señor. Iso fai ben. Hai que dicir que ese é o disco, pero a ver, a xente que se pregunte onde o pode atopar. En internet está seguro, non? Claro, hoxe as tecnoloxías, ti sabes, que non somos nada sin internet. Entonces está a venda, pero nos portais digitais. Se pode escoitar en Spotify, en iTunes, Beatport, todo o que teña que ver con internet. Aí buscas Noelia Solleiro, apostei por un soño e aparece todo aí. Que nos axuda. Tomamos nota logo. En último primeiro apuntamento, a noite co grupo Abanico, en onde estamos? No, non te me equivoques, Non era Abanico. No, pero non pasa nada con triunfo. Son cosas do Non pasa nada. Vou non ler. Dormiches menos que a min, non? Eu só dormín aquí nunha destas así chaboliñas destas, pero vou dicir como é que teño por aquí apuntado en Baltar, en Narón, Grupo Triunfo. Dalle co Abanico. Abanico, así que triunfo pola noite en Baltar, Narón, A triunfar. A triunfar. Maravilla. Pero mentres tanto no aquí Galicia apostei por un soño, pois aquí deixamos a Noelia Solleiro no escenario. Grazas a ti. Adiante. Todo teu. Sé que era difícil estar sola, sair, escribí lo que siento, inspirada en vivir. Tiro sola de esto, cansa y media aturar a un trapallas que vende falsa fidelidade. Deseso che sorte que non me deche a mí, e que a ele algún día faga sorrir, e que atopes valores para sobrevivir e apostar por un soño como eu canto aquí. Eu só quero voar, eu só quero seguir, eu só quero un soño real para mí. Apostei por cambiar, apostei por subir, apostei por la vida que quería vivir. Envidosa este mundo, gente superficial. Onde están os principios para poder crear unha lei ategada de solidariedade, e que todos xurdan dando sentido a amar. Deseso xa sorte que non me deche a min, e que a ele algún día a faga sorrir, e que atopes valores para sobrevivir e apostar por un soño como eu canto aquí. Eu só quero voar, eu só quero seguir.
Adiante, Noelia. Oye, foi empezar a cantar e encherse de xente, Animouse a Ben. cousa. Nós intentámoslo contigo, dixemos, vamos traer a Noelia Solleiro nun día na que a predición era de chuvia. Pero non. Estamos aí loitando que a chuvia, a ver se podemos comela, a ver se Ainda nos podemos quedan comela. 2 horiñas e pico, así que ainda hai tempo, Está dando unha pequena tregua, Sí. Gracias a Dios. A verdade é que estamos Inda vendo way, aí, inda way. pero é un orballo deste galego que non nin molla ni nada, Isto Que soportase seríamos ben. nós en un pouquiño de chuvia, Ese chove que chova, non? Ese chova que Claro. chova. Que no Aí Naseiro está. hai moitos que a única agua que van ver vai ser esta, e a do río. Ai, Moitos. E ainda lle quedan días, que ese é o caso. Bueno, Noelia, o teu ben de vocación, me parece a min que levas moitísimos anos e que se xan aínda moitos máis, con moitos proxectos, así que... Dos 5 que subín a un escenario. Os 5 niños? Xa teño uns 5 pouquiños anos. máis. Bueno, por Caramba. certo, logo falaremos dos inicios de Noelia. Logo, deixémolo para despois, para así que a xente se quede aí ben atenta, Voume vale? cambiar. Perfecto. Que tal? Calmar un pouquiño. Vale, Fantástico. Gracias, Noelia. Noelia. Ahora Noelia mismo, Solleiro. claro que sí. Graciñas, sí, señor. E nos temos que ir ver, dices que está chovendo, eu non sei se a xente Sí. veu para cá porque chovía a meterse a cuberto ou quedaron con Bernardo por alá. Eu sei dun que a agua non a está probando seguramente, xa verás. Bernardo Montaña, estás bebendo algo? Estás tomando algo? Deixei a paella mediada. Solo comichela ti todo ou que? Escapei a casa dos veciños do lado, que vos parece? A ver, Eches ben. Como ben diciades, está chovendo e dixen, a ver se apuran a sesión Bermú e as xentes de Viveiro veñen comer antes, nanai. 4:34 minutos da tarde en directo na televisión de Galicia e aquí o de comer aínda vai para rato. Pero aproveitamos, facemos tempo para que cheguen para lembrar que estamos a sortear unha fin de semana para 2 persoas na Casa do Batán, casa rural nesta fermosa zona da Mariña. Que teñen que facer? Pois tomen nota. 988 98 4747 988 98 4747. Lembren que é unha chamadiña sen ningún tipo de custe engadido, de custe adicional, é unha tarificación normal e teñen toda a tarde por diante para participar no noso sorteo doxe dende Viveiro. Agora sí que sí, sillas baleiras dos maiores, pero os máis cativos, que non perdoan a hora da comida, dixeron, vense esa sopa, vense esa chourizo, nós temos que comer xa. Sara, moi boa tarde. Moi boa tarde. Amigos, amigas de toda a vida de Viveiro. Amigas de toda a vida e amigos de toda a vida de Viveiro. Eu preguntaba a Sara antes de conectar se era o primeiro ano que viñan a Romaxe do Bo Xantar, pero non. Este ano fai 25 anos que temos a mesa. Bodas de prata. Bodas de prata, por todo o alto. Pero hai 25 anos xa vos coñecíades ou algo? Sí, xa levamos xuntos moitísimo tempo. Entón, sodes amigas da escola. De antes da escola, incluso, se me descuido. Sí. A ver, contame, menú pros máis cativos que non aguantaron máis porque supoño que terían fame. Sopa de cocido, criollo, patacas. Menú Non está pas mal. maiores, callos. E onde están os papás? No río, tomando a sidra e terminando a sesión Bermú. Pero ás 4:15 pícaros querían comer, entonces houve que traelos a comer. E vos a que hora quedastes para comer cos papás? 5:15, 5:30, depende, que Pero nunca se pode se vos vai planear. xuntar coa merenda, Sara. Igual, cenamos máis tarde e xa está. Aquí non se pode fixar horarios. E non hai vos que horarios. dixeches que tiñades vos os maiores para comer? Callos. Pero hoxe é o día da paella, Sara. É igual, callos. Aquí, Cada cada dos callos é mañá, domingo, non me saltedes a orde. Temos caldo cocido. Mañá día do caldo, perdón. Aquí temos xa todo controlado. Pero os callos entran igualmente ben, non? Igualmente, de encima chove, pois bueno, máis calorciño para o corpo, xa está. Non hai ningún problema. É festa. Levádelo no sangue, non? Porque se levades 25 anos vindo ata aquí, montando esta casa na que podedes dormir perfectamente. Non sei se sodes os que vides polo día. No, nosotros vimos polo día e vámonos de noite. Os pequenos que durman, pero que durman na cama. Vou preguntar que tal está o chorizo pequeno, Hola, amigo, moi boas tardes. Hola. Que tal está o chourizo? Bien. Ben, preferías callos ou sopa e chourizo? Sopa churi. Home, ti sí que sabes, Mira, contame, estás pasando ben? Sí. Que fas cos amigos? Que fas pola mañá, por exemplo? Que fixeches hoxe pola mañá? Ir a los cochecitos. Porque tedes atraccións aínda por riba e tedes o programa da festa completiño. Pola tarde, como, perdona? Pola tarde outra sesión, digo. Levaremos a todos aos cochecitos, atraccións a que o pasen ben todos xuntos, verdad? Claro que sí. E mañá repetides ou non? Sí, mañá volvemos. Mañá volvemos, verdad? Sí. Bueno, Lucía, Rodrigo, máis eu, somos 3 máis. Hai 3 ocos mañán, Sara, para nós. Sí, por supuesto. E hoxe tamén. Bueno, vou ir buscando oco para non los 3 para mañá, despois eliximos o final. Sí, señores. Bueno, logo está feito xa. Xente xenerosa, así dá gusto, así dá gusto. Moitas gracias, así dá gusto, claro que sí. Moi ben, moi ben. Bueno, nos poñemos a música, non hai problema, que iso non teñan medo, porque temos aquí a Brisas do Landro, que ademais son os que van a amenizar o Naseiro, creo que hasta que aguante aquí todo o mundo.
É como a festa sin gaitas. Sí, temos aí, Javier, teñen os foles en... Sí, mira, están aí nelos. Sí? Eu creo que sí. Vou para chegar con Javier, Pois veña, vamos, Oye, acompáñate. Xavier, claro, no, brevemente. Mira, xa ten casi cheo fol aí, Javier, É un que tío estaba preparando aplicado. dicindo, está de rapaces, está Tío aplicado. Son moitos aniños xa amenizando Naseiro, non? Bueno, non ten dúda, máis ou menos desde que tiña sobre 13 anos. Sobre 13 anos fai que veño a Un pouquiño logo sí que foi. E poucos máis tes. 17. Mira, nada, xa dicía eu. Empezamos vindo co grupo de danzas Vaguas da Terra, de aquí de Viveiro, como os gaiteiros que acompañábamos ao baile. E logo, formamos un grupo que se chamaba Os de Sempre. Este foi no 70 e pico, 78, 77. Caramba. E logo, cando o grupo este, Brisas do Lando, do que vades a falar agora, parou, pois nosotros continuamos, pedimosles permiso para utilizar o nome e continuamos nosotros coa Recollestes unha testemunha ben fermosa, un grupo que leva amenizando casi desde o comezo esta romaría do Naseiro. De feito, estamos vendo xa algunhas fotografías. Telas detrás, xa queres comentar, que ti seguro que nos has contar algún detalle de como era esta festa, esta romaría, xa fai bastantes aniños. Fai moitos anos. Este era Pepe, o pai, o que chamaban Pepe Randa, e logo os outros son os fillos. Os fillos todos, vamos, Naseiro sempre, non Naseiro simplemente, sino que ademais eles tocaban todo o que é como Marcador Ortegal, Cariño, hasta Navia, Ribadeo, porque claro, non había outro cuarteto de gaiteiros, o mismo que nos pasou a nós, despois, cando nos empezamos, tampouco había ningún grupo de gaiteiros, e nosotros facíamos prácticamente todas as actuacións da costa e hasta Ortegal. Todas unhas eminencias da música tradicional e da festa aquí en todas as romarías e principalmente, por suposto, na do Naseiro. E por moitos anos este cuarteto que siga, Esperemos que sí. Claro que sí. Bueno, pois agora van tocar unha muiñeira que ademais recollida moi aquí no Ural, muiñeira de Xerdiz, que case a banda sonora deste Naseiro, non? Sí, esta peza eu penso que leva moitísimos anos tocándose aquí e eles a utilizaban moitísimo en pasacalles e 100.000 eventos. Pois sí, non se vale máis. Muiñeira de Xerdiz. Vai no enchendo. Brisas do Landro. Aí va, marchamos. Veña. Ese aplauso para Brisas do Landro, viveirenses de pro. Adiante, Javier, vente conosco. Mira, vente aquí, sí, pro medio. É Lucía, que xa que de Viveiro
Javier, eu creo que é unha voz autorizada para invitar a toda a xente que nos está vendo a través da Televisión de Galicia, a través da canal internacional tamén, para vir a esta fermosa cidade, porque aparte da Romaría do Naseiro, ten outros moitos encantos. E tanto que sí. Bueno, podelos descubrir porque esta noite, igual que xa te invitei cando estivemos en Espasante, esta noite te invito tamén a que te quedes e penso que se te quedas simplemente hasta as 7 da mañá, eu penso que os descubres todos. Simplemente, como se fora pouco. Pouquiñas horas, 7 da mañá, vais o tempo en nada no Naseiro. Bueno, ademais hai un lema moi bonito, me parece que din de Viveiro, desta cidade. Sí, había, bueno, ahora últimamente era outro, pero o primeiro que había era, chamaban de Viveiro, ponía el cartel, poñía en celeiro, la ciudad que siempre ríe. Pareceme fermosísimo, porque de sorrir al final é a vida. Sí, bueno, pero ese é de fai moitos anos. Despois, nos últimos anos había outro que era Viveiro no es un sueño, existe. Oye, díchelo ben, díchelo ben. Sí, señor. Pues moi ben feito, e ademais imos demostrar agora por que din iso, por que din que é un soño. E ademais, que hai que ver? Que faga un pequeno percorrido por ese casco histórico que ademais se ven fermoso. E a nosa compañeira Elena Mare que tivo o privilexio de facelo. Ollade para aí o que podedes ver en Viveiro. Por esta ponte da Misericordia entramos de cheo no casco histórico de Viveiro, unha zona que está considerada conxunto histórico-artístico. Queren saber por qué? Veñan con nós. Estamos ante a porta de Carlos V. É a porta máis moderna das 6 portas que conformaban a antigua muralla de Viveiro. Todo o que viña pola Ponte Maior pues entraba nunha vila onde estaba protegido de pestes, de guerras. Son o cronista oficial da cidade, neste caso de Viveiro. Estamos na Plaza Maior, no corazón de Viveiro, o lugar de inclusión de toda a xente que ven de fora, veciños veraneantes, o Concello Vello. Detrás de mí está o Concello Novo, actual. Bueno, isto ahora mesmo antiguamente estaba a estatua de Pastor Díaz, que está no lateral de aquí. Ten xente, ten chiquillos aí xogando, temos aquí as festas, temos de todo, non nos falta nada. Da Praza Maior arranca outra rúa moi importante, a Rúa de Abaixo, ou Rúa de Pastor Díaz. É unha das rúas principais de Viveiro a nivel comercial. Hai moitos comercios emblemáticos que teñen centos de anos. Que isto está igual que cando se fundou. É raro o día que non se pasen aquí a filmar e a sacar fotos, porque isto xa se ve moi poquinhos sitios. Estamos ante a fachada da Casa dos Leos, é un antigo pazo renacentista. Está convertido en un centro comercial, con pisos arriba. Bueno, Carlos, imos subindo entón ata a parte máis alta do casco vello de Viveiro, por esta rúa de Fernández Vitorio, que agora xa empezo a entender por que lle chaman Rómpete a Alma. A parte alta de Viveiro é Santa María do Campo e por outro lado o convento das Concepcionistas ou monxas franciscanas e despois ao fondo a Gruta de Lourdes. É unha representación da Virxen de Lourdes de Francia. Entonces os devotos veñen aquí a rezar o rosario e traenlle a unha perna, se che de unha perna, cabeza. É muchísima devoción que hai aquí a Virgen de Lourdes. Esta rúa moi tranquila, moi bonita. O casco, eu quero o casco xa fora, non. Os mariñeiros traballan. Aquí vivíamos mariñeiros con as súas familias. A muralla estaba enfrente, había necesidade de espacio, evidentemente. Entonces, as casas chamanse casas, en este caso, de remo. Esta é unha casa, seguinte, a media dun remo. Sí, en outros colexios que teñen unha explicación histórica. Viveiro ardeu 2 veces, a última moi fortemente. E os colexios foron precisamente feitos como cortalumes en prevención de novos incendios. Aquí na Porta do Balado, neste enclave tan significativo de Viveiro, rematamos unha visita. Esta visita que o ideal é vivir con calma e sobre todo no presente que Viveiro é un casco histórico moi ecléctico. Ben bonito, claro que sí, ese casco histórico de Viveiro. Paga a pena vir por aquí.
botar unha ollada, dar un paseíño e tomar algo tamén. Tiña moita razón, Javier, que pagaba a pena vir a Viveiro. Como paga a pena que toda a xente que nos está vendo que nos siga dando os seus saúdos, as súas fotos. Como fixo Josefa Lestón, que ahora está nos vendo desde Londres, se la viunos conocer. Ben, nos acordamos. A Esteiro, que gran programa, Esteiro, que venos quedar aquelo, Que ben o pasamos. Grazas tamén a xente como Josefa, así que grazas por mandarnos a foto, por mandarnos ese biquiño e esos saúdos a nosa páxina aquí galicia.tv, Facebook, Twitter, o que queiran, aí poden mandar eses saudiños. Claro que sí. Moi amables, como saben. Josefa, claro que Copien o exemplo de Josefa. Oye, teño pendente un saudiño, podo? Non vas poder, como se fora o teu programa, vamos. O sábado pasado era o aniversario dos teus pais. Pois Sí. este sábado é dos meus. Ai, sí, Do Milucho da Malena, claro. Cantos van o Milucho da Malena? 44 casados, fíxate se son anos xa. Sí que é mérito, Milucho da Malena. Parabéns, que vos queremos moito. Un biquiño grande aí. Feliz aniversario. E siguen sendo ben levados, que bonito é. Pois sí, é que lle dure moito tempo esa felicidade, claro que sí. Que bonito é. Bernardo De aniversario non está. non está de aniversario, No. creo. Non sei cando se casaron os pais de Bernardo, podemos Podemos preguntar tamén. preguntar, a ver, igual. Bernardo. En marzo dai 34. En marzo dai 34. Bueno, pues Anda. queda po ano, a ver se duramos. Dios queira que sí, Que sí, esperemos felicitaros en directo, claro que sí. Oga ya. A ver, Lucía, Rodrigo, atopei un grupo de amigos que están a piques de comezar a comer. Pues A estas horas. Xa era hora, non? 5 menos cuarto, non está mal, Todos de Viveiro, eu espero non equivocarme no menú. Sebe, moi boa tarde. Boa tarde, que tal? Que temos hoxe de comer? Pois hoxe temos paella. Sí, no, pero quero vela, non quero que me contes. Veña, va, destapamos esa paella. Aí estamos, esa paella destapada. Grupo de amigos, primos, irmáns, como vai? Nada, aquí somos todos amigos, que nos xuntamos todos os anos, a verdad. Todos os anos montamos a mesa e cada ano intentamos facelo un pouco mellor, pero non. Sempre ao final que queda todo para a última hora. Pero é importante estar xuntos. A ver, falando de montar, vos non puidestes, non? Sí, temos dificultades sempre por temas de traballo, por temas de que a xente deixa todo para a última hora, pero ao final, que as presas do último momento, cando mellor se traballa, cando máis se rinde, eu penso. É importante estar todos xuntos. Claro, estamos todos xuntos, sempre hai algunha discusión ao principio, pero ao final, con alcohol, comida e festa de por medio, todo vai ben. E pero non repetides? Seguro, con certeza. Levamos 10 anos, desde os 15 ou 16 anos vindo, só fallamos un ano, pero esperamos non fallar nunca máis xa. Das xentes de Viveiro poucos fallan. Aquí ás beiras do Landro, a maior parte é unha festa que ten moita tradición e queremos seguir aportando o noso grao de area para que se siga facendo. Ainda que queremos traballar a outros países, a outras cidades, sempre vamos regresar para intentar... Ainda que xesa se cadra en vacacións. Sí. Ti eras Iago, non? Eu son Iago. Iago, contame, pregunto yo a todas as familias que estou coñecendo hoxe, quedades ata o martes, dormides aquí ou ides de dormir a casa, como vos organizades? Cada un fai como, entre comillas, como pode e como quere. A mí sempre me gustou chegar aquí o venres á noite, normalmente por temas de traballo, de estudo, sempre estaba hasta o domingo ou o luns, pero quedaba aquí sen ir a pola casa. Bañábame no río, e todo necesario. Sección sexta, o fondo, non? Sí. A quen lle collestes eses sofás? Pois é a boa de Martín. A boa de quen, como se chama? Eu vou chamarse Lola. Como? Lola. Lola, dille a tua boa que van ir de volta. A boa, creo que se van quedar aquí o xofás, unha larga tempada. Quedarían pro ano que ven, non? Pro ano que ven, se aguantan... Que vaya, chicos, que vaya a refriar a paella. Sebe, servimos aí esa paella. Que hai de segundo? Que hai de segundo? Que de segundo non hai nada. Aquí plato único e abondo. Bastante temos. Bueno, sí, tedes razón. Coa paella tedes abondo. A gozar da festa, arriba o naseiro. Lucía, Rodrigo, deixámolos comer. Eu continuo percorrido. E nun anaquiño seguimos amosando o ambiente ás beiras do Landro. Que ben o pasa. Tiña boa pinta a paella, Verdad, sí. A paella era contundente. Nos xa comemos, pero bueno. Era boa, sí señor. Bueno, haberá moita xente que non coñece esta zona da Mariña. Raro será, en Viveiro, pero bueno, pode ser que sí. Ou esta zona do Naseiro. Nos convidámonos a que se acheguen. Teñen que vir. Que teñen que facer? E pomos moi sinxelo, como sempre, chamar o 988984747. Sorteamos unha fin de semana para 2 persoas na Casa do Batán, aquí en Viveiro, un enclave fermosísimo para coñecer todo o que é a Mariña, Viveiro, Burela, Fozo, que queira unha zona realmente preciosa na que paga a pena botar aquí un fin de semana, por suposto. Que sí, e sendo así de doado, aínda máis. Home, pomos Así que chamen, non perdan aí de chamar a ese número, vayan anotando, nos lembraremoslo ao longo do programa. E agora, o que imos a seguir con Noelia Solleiro, un tema fermosísimo, dedicado ademais a moita xente que nos está vendo, a emigración precisamente. Vai tocar a moitos aquí no corazón, seguro que sí. Galicia lenda viva. Noelia Solleiro.
viva de riña dos meus pais, teu verde, tuas paisaxes, morriña ou non estar, coñecida no mundo por moito camiñar, de tantos peregrinos para Santiago chegar. Maravilla natural, telo todo para te amar, tuas provincias capital, de un máxico yerno luar. Vexo o luar dentro da casa, vexo o luar dentro do mar, en outra parte do mundo, tú e Vilalba o Carral. O noroeste de España hai unha terra especial, Galicia das miñas entrañas, país de sempre xamais. Aí ven a presa María, o luar xa vai comezar. Aí ven a presa María, o luar xa vai comezar. Maravilla natural, telo todo para te amar, tuas delicias o xantar, megas praias, illas, catedrais. Canto te escribiron, canto che recitaron, canto te choraron os que lonxe emigraron. Argentina, Venezuela, Uruguai, Cuba, Brasil, México, Suiza, Alemania, Reino Unido, Francia, Holanda, son algúns dos irmáns que a Galicia fixeron gran nai. Maravilla natural, telo todo para te amar, tuas provincias capital, e un máxico yerno luar. Vexo o luar dentro da casa, vexo o luar dentro do mar, dentro outra parte do mundo, tú e Vilalba o Carral. O noroeste de España hai unha terra especial, Galicia das miñas entrañas, país de sempre xamais. Vexo o luar dentro da casa, vexo o luar dentro do mar, dentro outra parte do mundo, tú e Vilalba o Carral. O noroeste de España hai unha terra especial, Galicia das miñas entrañas, país de sempre xamais. Aí ven a presa María, o luar xa vai comezar. Aí ven a presa María, o luar xa vai comezar. Aí ven a presa María, o luar xa vai comezar. Ole! Noelia Solleiro, adiante, por favor. Gustoume de... O luar xa vai comezar, ainda lle queda un pouquiño. Creo que este setembro non empeza o luar, non empeza Galloso. Un saludo vos amigos de luar. Mandamos un saludo aí a Gallosiño, pero bueno, que o luar da luz da lúa. Ben sei, muller. No, claro que sí, claro, nosa referencia. Sempre se pode facer un guiño aos nosos compañeiros. Por suposto, sempre hai presentes con nós. Con doble sentido, doble lectura. Ben feito. Bueno, seguindo por aí un pouco, emigración e demais. Pero para ti supoño que dende moi noviña che ven de vocación isto. Familiar pode ser? Sí, é bastante familiar porque a familia toda da miña nai, miña nai tiña un grupo de xovenciña, o meu abuelo canta zarzuela tamén, o meu bisabuelo tocaba a trompeta nunha filarmónica. Bueno, é de... Hai moito. A familia da miña nai... Genética pura, genética pura. Cantaba e a do meu pai escoitaba. Está ben. Bueno, tenemos máis Noelia, deixamos te descansar un anaquiño máis. Un pouquiño sola así, para limpiarme un pouquinho. Xa nin chove nin nada, así que podes marchar tranquila. Bueno, esto é unha maravilla, unha maravilla. Gracias, Noelia. Gracias, Noelia. A vos. Mentres tanto... Solleiro, claro que sí. Digo, Graciñas. Rodrigo, mentres tanto, imos ver algo que é importantísimo porque foi festa declarada de interese turístico internacional, que é a Semana Santa de Viveiro. Outro motivo Imos máis. ver unhas imaxes precisamente desa Semana Santa. Creo que foi declarada no 2013, se non me equivoco. Hai pouquiño, efectivamente. Recentemente, miles de persoas achéganse cada ano para vivila, pois en primeira persoa, para vivir ese fervor religioso que non é precisamente moitas localidades de Galicia, senón que está pois a de Viveiro, tamén a de Ferrol, e nos pois queremos amosar un pouco un anaquiño desa Semana Santa de Viveiro. Estamos vendo as súas imaxes articuladas, famosa Semana Santa de Viveiro precisamente por eso, as súas procesións, as súas cofrarías. O certo é que é un polo de atracción turística moi, pero que moi importante. Temos aquí un bo experto, creo que nos pode contar un pouquiño máis algunha particularidade desa Semana Santa de Viveiro que atrae a milleiros e milleiros de persoas cada ano. José Veiga, moi boas tardes. Benvido. Boas tardes.
Hoxe collemos así... É un día complicado. Sí, tamén son romeiro, Tamén estás aquí nunha seiro, non? Estou sin comer aínda. Estás sin comer? E nos dicíamos que andaba xente comendo tarde, por logo vas chegar tarde, Sempre como ás 5 todos. Xo xuntas ca merenda prácticamente. Logo é complicado preguntarche se Semana Santa ou Naseiro. Supoño que é difícil decidir, non? Porque cando hai ese fervor tamén por outra banda, non hai maneira de destacalo. A verdade que é complicado. Tanto na Santa como no Naseiro levo toda a vida. Non fallei ningún ano, ninguna cousa, nin a outra. Nunca. Cantos anos participando na Semana Santa de Viveiro? Cantos anos levas participando na Semana Santa de Viveiro? 40 e pico anos, desde que nacín prácticamente, sí. É que para un de Viveiro, a Semana Santa e o Naseiro, as dúas son religión, cada unha no seu estilo, digamos así. Bueno, aquí tamén hai procesión todos os días, que a Virgen dos Remedios, e aquí tamén hai algo de religión, sí. Bueno, estades a piques, o 8 de setembro, o 8 a Virxe dos Remedios. Sí, pero celebras aquí estes días, sí. Sí, señor. Cantas confrarías hai en Viveiro? 8 confrarías. 8 confrarías. E así, a nivel de cofrades, digámoslo así, cal é máis numerosa? Creo que é curiosa, A das mulleres, me parece mulleres, que... sí. Sobre 1000 mulleres son. 1000 mulleres? Todas, sí. 1000 mulleres todas xuntas? Hai unhas poucas aquí pasando ben tamén. Mira. 20 mulleres, sí. E teñen pinta de ser cofrades elas tamén, Tamén, sí. Tamén o son. Elevadoras, tamén son elevadoras, sí. Sí, señor, nótaselle ben. Vívese de outro xeito, pero supoño que cada ano é máis e máis xente, incluso de fora de Galicia, que ven vivir a Semana Santa de Viveiro aquí, non? Vivila e incluso ten a participar. Hai moita xente que ven de fora solamente que intentan entrar nas cofradías a levar pasos e sempre animamos a xente que participe, ven a Viveiro, pode participar na Semana Santa, non solamente vela, sino tamén participar, sí. Este ano quedou algo de chuvia no Naseiro, a ver se reservamos o tempo logo para a Semana Santa do ano que ven, polo menos, para que poden salir todas as confrarías. Creo que este ano houve sorte, non? Sí, este ano saíron todas. O ano pasado fallou unha sola, que levamos un par de anos moi bons. Pero facer pleno é complicado, Moi complicado. A Viveiro, bueno, o tempo, xa sabedes que en Galicia é difícil. A auga está presente casi sempre, sí. Contamos con que este ano teñan un poquinho de sorte, que esa que sí. Semana Santa que dicimos articulada, que creo que é única no mundo, non sei se pode atopar algo semellante, con esas figuras articuladas. Sí, non queda prácticamente nada en todo o mundo, non. En España antigamente sí que había, houve un Mondoñedo, había sitios por aquí que había franciscanos que sí que había imágenes articuladas, pero hoxe en día solamente se mantén en Viveiro a tradición, sí. Sí, señor. Quedamos aí con eso anotado. Na Semana Santa este ano, que se cheguen ata Viveiro para disfrutala de primeira man tamén. Efectivamente, festa de interese turístico internacional. Importante iso, verdade? Moito pena. A primeira Semana Santa de todo o norte de España que tuvo ese carácter internacional. A primeira de toda España, sí. Importantísimo. Mira, que ben bonito. Todo Anotado queda na claro esa axenda festiva de Galicia e nos mentres tanto imos ver onde marchou aquí o compañeiro. E liberamos a José, toma Que sí. yunha. Ahora podes ir comer Ahora se vai tranquilamente. comer. Ahora vou comer, sí. 5:30 por aí comemos. Logo nos apuramos moito. Ahora Non hai presa, non hai Ahora presa. ya está co vermú, indebo ahora. Bueno, José, gracias. Moitas grazas. Muy amable. Aplausiño para José. Aí podes ir. Non hai Claro que sí. Gracias. Gracias, amigo. Mira, que ahora vai comer Stome ás 5 indo. Pero é que o mellor deitáronse tarde. Entón, por o as almorzo caras xa é que vexo- tarde, a comida, vai se retrasando todo. Chámame loco, pero igual hai algún que non se deitou xa. Así polas caras que estou vendo. Bernardo, Empata para noite, xa empata. Que di que empatan. ti que caras estás vendo? Porque eu aquí vexo algún Nos que non aquí pego temos ollo, cada Pois unha. eu non frescos como leitugas. Mira, Ai, sí, servindo que sorte. callo xa. Dun Pepe a outro Caramba. Pepe. José pros amigos. Callo. Agora falamos con el. Pero antes, lembramos, Lucía Rodrigo, que continúan as liñas abertas no Aquí Galicia, que estamos a sortear unha fin de semana para 2 persoas. Casa Rural, Casa do Batán. Que teñen que facer? 988 9847 47 988 984747, chamadiñas en custe engadido cunha tarificación normal para participar nese magnífico sorteo. Hoxe dende Viveiro, apetecelles non coñecer esta zona e coñecer esta xente coa que vou falar eu. Pois veña, a chamar, agora sí, que van a refriar. Pepe do Galicia, moi boa tarde. Hola, moi boa tarde. Como estamos? Bueno, un poquiño mollados por fora. Pero estamos a cuberto aquí. Mira todos cos platos esperando pola Están ración. esperando porque están lampreando, que é un verbo galego que quere dicir queremos comer ben. A lamprea, aquí vamos comer os callos. Tanto lle gustan os callos a Pepe que ata lle fixo unha canción. Fixenlle unha canción que dice: colle auga do grifo, pona nun caldeiro e bota garbanzos, deixos a noite anterior e logo sacaos para cocelos. Colle patas de porco, tamén estómago e intestinos, botalles chourizo, e touciño e pemento picantiño, garbanzos, garbanzos,
Cando Deus fixo os callos pensou nos garbanzos. Moi ben. Cando Deus fixo os callos pensou nos garbanzos. E sigue un pouquinho, pero bueno, esta é a canción. Este estribillo moi ben, bonita, sí, inventei porque seguía a receta de miña nai no Bar Galicia, por eso son Pepe do Galicia, e funlle aprendendo. E Bobby que opina da canción? Díxame, mentre va servindo, Pepe, Bobby. Isto é unha maravilla. Bobby díxome antes, untámonos para compartir a nosa alegría. Que sodes amigos de toda a vida. Sí. Do pote. Pero aquí estáis feitos uns poetas e uns compositores de moito cuidado. Ben descompoñemos. Outros compoñen. A ver, esta amiga como se chama? Moi boa tarde. Amiga Dolores. Dolores ten fame xa, non? Xa teño moita fame, son amiga de Pepe de toda a mesa de nena. Pepe é o anfitrión, polo que vexo. Pepe é o anfitrión, Pepe é o campeón de aquí. E o de cociñar, cousa del só. Botamos unha man ou non botamos unha man para cociñar? Bueno, falta o rei, perdón, que se me vai, sí. Falta unha figura moi importante que é o noso amigo Michi. Que nos disculpe Michi, pero onde está Michi? Non chegou todavía. Está na sesión Bermú. Está na sidra. Está coa sidra na sesión Bermú. Michi que van a refriar os callos que xa pasan das 5 da tarde a ver a que comer algo xa, non Dolores. Ven Michi, por favor. Rei. Isto é unha maravilla pasalo así de ben, Dolores? Unha maravilla, sí, señor. Es mía. O sea, cantar cantan todos, canta Pepe, canta Bobby, canta Dolores, canta... Vostede como se chama? Chámome Fina, son Fina. Muito refinada. Estou desexando atopar algo forte fora de serie. Algo forte, ten aquí uns callos esperando por vostede. Eu xa teño tanta fame que langreo por eles, o sea, xa que non teño outra cousa, pois veñen os callos. Fina, pro ano pasamos lista que non haxa ninguna ausencia, Por suposto, faltaría máis. Esta é miña neta. E como se chama a neta de Fina? Alessandra. Alessandra, estás pasando ben? Vas comer callos? Ou vas comer outra cousa? Voy a comer callos. Moi ben, home, claro, di que sí. Unha boa cunca de callos para Alessandra que se portou moi ben, a que sí? Sí. Con quen estás? A boa é a boa, non? A boa Fina. É boa, non? Fan unha festa grande aquí a boa máis os amigos, non? Cantan, bailan, beben, comen ben. Bueno, isto é unha maravilla. Alessandra, dentro duns anos, unha máis aquí, É naseira. Eu caseime naseiro, Eu pertenezco ao naseiro desde o ventre materno e caseime aquí. Casou aquí, Lucía e Rodrigo Fina, que vos parece? Sí. Ese señor é cuna da cultura. Ese señor é cuna da cultura. Chámalle Areas. É de Viveiro. Non escoita... Cando estades de aniversario? Eso. É un home, o sea, pero se non sería no 72. Dende os 72, aquí, as beiras do Landro. Por que vos rides? Porque por eso estou tan alegre, a estar viúva. No, muller. No, eu non, para... Culpa mía, Bernardo. Me tinche nun embolado ahora. Vendo vos así de contentos. Que necesidade tiñamos de preguntar? Bueno, non pasa nada. Si estuvera vivo, estaría feliz. Claro, vendo vos así por moitos anos, Fina, moi amable. E con callos lévase con alegría. Con música lévase moito mellor, claro que sí. Garbanzos, Xa sabía. que ben cantaba Pepe, Dios mío. Hai un abrazo grande. Fuera de serie. Bueno, ese temazo, claro que sí, fan de Pepe. versionado. Pepe do Galicia. Bueno, nos, Fora de serie. con cantantes que xa vemos que Bernardo ten uns cantos, imos con bailaríns de élite. A José e a María. María. Moi boas, benvidos. Hola, buenas. Oye, xa estades guapísimos, listos e preparados, Y con buena planta, ¿verdad? O que ten planta, ten... Tedes moi boa planta os dous, Moi, pero que moi boa. Te digo de María, así con ¿Qué? algo así, porque vexo así un pouco... Que anos tes, María, se podes? 16. 16 anos. Primeira vez así diante das cámaras. Sí. Sí, é Pues está un pouco guapísima, nervioso ou que? Un pouco. Casi nada, non se nota moito, que non, Lucía? Está Pues tranquila. no, ademais, vengo así guapiña, con esa flor, así que lle dá un pouco de vida. Ah, claro, mellor, non? Bueno, primeira vez diante das cámaras, seguro que non vai ser a última, pero canto tempo levades bailando? Pues pouquiño, levamos uns meses nada máis, acabamos de empezar. Como que di, queríamos... Sí, levamos 3 meses para a competición na escola Hovercross. Caramba, competición, isto sona xa a calidad, Sí, e ademais terán que destrar Calidade. moitísimo. Cando é esa próxima competición que tedes aí un pouco máis cercana, máis cedo? Digamos unha gala que é benéfica que vai ser en Vegadeo el día 30 de agosto. Sí, por os nenos do Sáhara. E iremos, o sea, será el domingo 30 de agosto ás 5 da tarde. En Vegadeo. Anotámolo aí, Gala Solidaria, un festival de baile, no que haberá tamén, o que dir bailar agora, chacha. Exactamente, un chacha. Estades listos?
Tedes vos que preparar aí nova suposición? Vexos Pois veña, aí van, pedimos la música. Dentro ese cha-cha. José María. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When we dance you have a way with me, stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor, give up my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me feel as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Sway me, make me, feel me, hold me, bend me, ease me. You have a way with me. Sway me. Other dancers may be on the floor, give up my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway I go weak, I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me feel as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Make me feel as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Make me feel as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Sway me, sway me, sway me now. Ese aplauso para José María. Moi Adiante, ben chicos, bailado adiante. ese cha-cha. Da escola Overcross, é no que dicir. Moi ben, que tal? Efectivamente. Vale, mira, tamén se aplaudiron ben forte, eso que lle Preguntámoslle, gustou. que tal, juventud? Gustou? Que lle gustou. Gustou ou non gustou? Din que Por sí. logo, sabes que podemos facer? Emprazalos para despois que nos bailen outra cousiña, Que tedes aí no, digamos, no repertorio? Con que nos podes deleitar? Un merengue, pode ser. Un merengue, Merengue, que así movémonos, Vale, va, perfectamente, vale. perfectamente. Pues descansad un anaquiño e despois volvemos a bailar. Gracias, chicos, moi amables. Grazas. Aplauso para eles. Poden sair por aí. Claro que sí. ¡Ales, aplauso! Sí, señor. Deronlle ben, Oye, pues mira, ademais, atrévense cun merengue así ao final, seguro que, tendo en conta o ambiente, bailaremos todos, probablemente. É que hoxe xa lle vin cara de trouleiros eles, Sí, ti pensas? Viña cara, tiñan cara de trouleiros. Pois logo sí. teñen que ver maña pola noite o que temos aí preparado, Vaya troula. Vaya. 10:30. Hoxe, a Villa de Laxe celebra a Festa do Carmen. ¡Viva! Me imagino ya durmiendo sola. Para nós isto é a cousa máis importante que podemos ter durante todo o ano. Hoxe no Ío, danzas ancestrais de San Roque. Como esta danza
Roque, porque están vestidos con el mismo traje de San Roque. Facedes que non estades aquí? Non querrán mollarse. Benvidos á festa de Águila! Un poquinho máis de agua, sempre que estar máis mollados. Non é suficiente, nunca, nunca. Sempre festa de agua, Vila García. A máis grande das troulas está hoxe en Betanzos. ¡Que vivan os caneiros! Que aquí donde o ves todos moi formales, moi recatados, pero non é así, eh? We are the heroes of our time. Heroes. But we're dancing with the demons in our mind. Vaya troula. Menuda que nos espera mañá. Sí, Mañas 10:30 e estarán con toda esa festa. E nos temos que lembrar que poden mandarnos fotos, mensaxes, saúdos, felicitacións, o que queiran. Que además fainos moita ilusión tamén, por verdade? suposto, Facebook, Twitter ou a través da nosa páxina web. E se temos un par deles hoxe? Sí, mira, vou co primeiro, que además se fai ilusión dicilo, Monforte de Tocache de Lemos, cerca. a veña familia A Vila da do Vista. Cade, Hoxe atravesei Monforte, vindo desde Castro Caldelas ata aquí, claro. Un saúdo dende Monforte de Lemos, Iván Díaz Prieto, así que un saudiño de volta para ti, Iván, un piquiño. Estuveron de festa a semana pasada, non? Alá en Sí, Monforte. nas patronais, claro. Señoras da Montserrat, moi ben. Bueno, o que teñou é un pouco máis de loixe. De ten máis mérito que chegou dende Suiza, dende Berna, e mándanolo Elisa Lorenzo. Un biquiño, moitísimas grazas por seguirnos, Elisa, Iván e todos os que sábado a sábado nos ven e interactúan conosco. Claro que sí, moitas grazas. Grazas a todos eles, e ademais, podemos dedicar esta canción, que che parece? Pois, tendo a Noelia Sollero preparadísima, eu creo que é unha ocasión inmellorable. E ademais en inglés. Caramba, internacional todo. Antes galego, castelán, inglés. Tú enfiamos todo, Going Down, Noelia Sollero. Let's lose control. We took off fall. Now we're in love, in love, in love. Dale. You start a crazy night. You look so fine. In a crowded place, you were the only one. You caught my eye. You smell so nice. You make me feel I
Noelia Solleiro. Adiante, por favor. Oye, que ganas tiña esta xente de bailar, Oye, biches. Que ganas. Oye, que ata viñeron mariquiñas e todo, Viñeron con todo o equipo. Correndo, Como se está pondo esto? Medo me dá. Vai a haber que repetir esto o algo, Oye, pues sí. Queres repetir? No, bueno. É un decir, Eu, por mí que eu conozco, Pero sí. bueno, que, viñeron correndo, Foi dar a tua chamada e xa viñeron aí, Sabes que podemos facer? Como as É abellas que ao se me mel. está correndo unha cousa. A ver, unha canción que sepa toda a xente para que poida cantar contigo. Ai, mima. E ademais ti tranquila porque esa sábela. Creo que foi a primeira canción que aquí actuaches, dunha galega tamén. Estaría ben. Anda, pois sí, mira. Lucía, eu comecei con 8 aniños, xa che dixen antes, sí, en Telecinco, a Rianxeira. En Telecinco con Non é Rianxeiro. No, Desesperada, de Marta Sánchez. Marta Sánchez. Que te parece? Sí. É que tens moita similitud. O pelo. Creo que Xa me gustaría. Creo que nacestes o mesmo día. 8 de maio, o que pasa que de anos distintos diferentes. anos, por suposto, Tampouco. por suposto. Ela está estupenda, a verdad que Pero ti increíble. estás mellor, dijo Cho. Bueno, é verdad que sí. Pero un punto máis aí a favor nesa comparativa. Oye, ti atréveste? Voz en directo, atréveste? Cuidado que estou unha encerrona, Nos deixámonos Mira que teño que facer memoria Naseiro que fai mereció moitos anos. Pero esa canción sabémola, que sí. Sí, agora xa, sí. Deixámoste que te prepares un anaquiño. Porque así ha de acabar rindo máis xente. Cantala, que che parece? Pero teñen que cantar tamén comigo, Atrévese seguro. Sí, Eso xa te digo. cantades comigo despois. Bueno, tal como Sí, está no. xente. Mira, vamos a ver. Sí. Moi ben. Cantades con Noelia, sí ou non? Claro que sí, hombre, que a festa que teñen como non van cantar. Feito logo. O que sí, non subades ao escenario, eso sí, é o único que pedimos. Ao escenario non subir. Non sei como andará. Pois deixámoste, Noelia, que repases Graciñas, esa Noelia. letra, si fai Vale, falta. voume facer outro cambio Moi amable. rápido. Vale. Outro máis, Inda. Outro máis. Que roupa ten esta muller, cousa chula. Sí, Home, señor. pode lucilo ben. Grande Por Noelia guapa que é, Solleiro. Claro que sí. Que festazo sermos aquí en 2 minutos, Non fai falla Grande, preguntarlle grande. moito que les mollanse con todo, Estamos sudando e todo. Miña nai, que nos espera ahora? Iremos Pero ando a mira, Bernardo, fai tempo que non vexo. Creo que sí. Sí. Temos aí a Bernardo. Mira, se nós temos aquí a Uxa escanciando sidra cunha faldiña, non che sei eu que terá Bernardo. Sabe Que Dios. atopaches? Pois eu estou botando unha ollada, Lucía, Rodrigo, e cando eu vos digo que as casas... Que menudo escándalo que tedes aí montado, non? Bueno, escoito gritos ata aquí. É porque non ves o que estás vendo. Cando veñas. Está unha selva todo. Sentidiño, Ou unha cousiña, cando vos digo que as casas están perfectamente equipadas e acondicionadas, eu non minto. E para guías, Samuel, Tere, moi boa tarde. Buenas tardes. Mira, non vos falte detalle. Acompáñame un momento. Ata congelador para manter fresquiño. Años, que sea Ana, verdad, Ana? Ana, parabéns, cantos anos faz? 8. Moi ben, Ana, pastéis para celebrar o teu cumple. Bebida fresquiña que se mantén no congelador. Que máis tedes, Tere, conta? Pues tenemos lavavajillas, tenemos congeladores, tenemos 3 neveras. 3? 3. Falta dunha. Falta dunha. De onde trouxestes todos estes muebles, todos estes electrodomésticos, Samuel? Aí cartando aí do remolque, tal, os coches e tal. Pero gardádelos dun ano pro outro, como? Sí. Xa levamos casi 15 anos. Que están pedindo postre, que xa vai. Hai que recoller o... E filete empanado. E agora proposta como conte eles, vale? Graciñas, Tere, graciñas, Samuel. A ver, ensaladilla e filetes empanados de primeiro. Ben merece Ana un menú de aniversario en condicións. Maito ou Maino? Como era? Maito, moi boa tarde. Bueno, Maito, moi boa tarde. Boa tarde. A ver, imos a chegarnos un poquinho máis preto. A quen se me parece? A ver, dime ti, porque eu non son quen de sacar parecido. Son malísimo sacando parecido. A Roberto Vilar. Ah, sei que hai un doble de Roberto Vilar en Viveiro, entón. Home, son primos, son. Sois primos? A familia non se escolle. Pero mandamos un saúdo, entón, unha aperta forte. Unha aperta. Unha aperta, Roberto, claro que sí, grande. José, que hai de postre? Hai tarta de queixo. Eu non a vexo. Tiramisú. Eu non a vexo, nin o tiramisú tampouco vexo. A ver, tarta de galleta tamén. Tarta de galleta. Bueno, a ver, cantos anos levades vindo ata aquí? Pois, 30 anos ou así. Sí. Polo menos, ou 30 anos. Por outros tantos, non por outros tantos, polo menos. 30 anos levamos vindo para aquí.
E queremos outros tantos. Por outros tantos, e se non estamos, que non seña por culpa miña, que seña por culpa de outros. Pois con esa unión nos despedimos, non? Arriba Naseiro. Arriba Naseiro. Viva Naseiro! Sí, que non decaia a festa. Aí está o tiramisú, Lucía! Lucía, o tiramisú! Que boa pinta. Eu vou para lá, eu vou para lá. Sabes que queres que te diga? Bernardo, vai tranquilo que isto non decae. No, escoitade isto. Isto vai para arriba dun xeito. No, hai que tomar un respiro. Veña, imos primeiro lembrar que poden vir aquí. Se queren, sí. Se queren, poden vir aquí. Só teñen que chamar ao 988-984747. En son de paz que veñen tamén, En son de paz. 988-984747. Casa do Batán. Aí está. Poden pasar esa fin de semana 2 persoas de lecer así, ocio, ben bonito, non? Para relaxarse, ben. Inda que estes relaxados días... non che están, No, aquí non hai moito relax, no. Mira, para relaxarnos, che parece, tiña unha caixa de tranquimacín no coche. Tomamos un par deles e meteramos a publicidade. Un minuto de publi, a ver se isto se calma un pouco e volvemos de contado. Non marchen, non marchen. Caminito de Guarena, donde encontré la novia mía, María Luisa la morena, la que juró que me quería. Yo recuerdo aquella tarde cuando una rosa deshojaba, preguntándote camino si era verdad que yo la amaba. Caminito de Guarenas que yo encontré en Guarenas, caminito de Guarenas que se me fue en Guarenas, y caminito de Guarenas que yo encontré en Guarenas, caminito de Guarenas que se me fue en Guarenas. Caminito de Guarena, ya no te acuerdas de nosotros. María Luisa la morena me abandonó y se fue con otro. Ha pasado mucho tiempo, de aquella flor no queda nada. Y en el alma solo siento que tú solito te quedabas. Caminito de Guarenas que yo encontré en Guarenas, caminito de Guarenas que se me fue en Guarenas, y caminito de Guarenas que yo encontré en Guarenas, caminito de Guarenas que se me fue en Guarenas. Caminito de Guarenas que yo encontré en Guarenas, caminito de Guarenas que se me fue en Guarenas, y caminito de Guarenas que yo encontré en Guarenas, caminito de Guarenas que se me fue en Guarenas. Ritmo Noche. ¿Cómo están las masas? Vente, María, brillante. Hola, benvidos. Moitísimas gracias. Rendidos, Vaya rendidos, festa, ¿no? Vai haber outra, Sí, pero a noite, non? A noite. A noite estamos aquí Aquí en no Naseiro. Viveiro, sí. Moi Pola ben, moi noite. ben. Se queren outras, a noite toca aquí Ritmo Noche. A noite tedes para disfrutar o que queirades. Para aburrirvos. E creo que Festa mañá... rachada. E acompañados da Orquesta Marimba, non? Efectivamente, Ritmo Noche e Orquesta Marimba. E mañá, certo, Por Pedro onde Di ti? Rodrigo, mañá onde estades? A ver. Estamos en Alais, en Castro Caldelas. En Castro Caldelas, Sí, é a miña vila. E digo máis, vimos do Bierzo.
Vides do Bierzo hoxe? Señor. Pois entón, moi agradecidos. Pois mañá moi tranquila que agradecidos de vaimos estares invitar aquí. Lucía a todo, ali en Castro Caldea estáis todos invitados. A mí casi. Todos invitados. Non hai problema. Naseiro. A vivir la vida. Bueno, Da gusto con vos, chavales. ímolos deixar descansar, digo, porque veñen dendo Bierzo, descansad un anaquiño, grazas por achegarvos, que siga toda a festa, que quedades hasta o final, verdad? Non debe ser. Hasta a noite se queda. Grazas a vos. Muchísimas gracias. Graciñas, Un María, placer. que vai moi ben. Graciñas, chicos. Ritmo noche, aplauso para Aí eles. van, descansar un pouco. Grazas. Como está a xente? Hoxe quedamos sin gorxa, e se non acórdate. A ver se quedamos enteiros. Eu xa firmaba con salir de aquí inteiro. Bernardo Montaña, ti tamén estás Que tal? rodeado de ambiente, aí ou que? Espero sair enteiro tamén, Por certo, que a chuvia non impida que ningún galego ou galega se achega ata Viveiro, Para nada. Eso nunca foi un problema para un galego, Non, pero eu como cuberto, malo será que a hospitalidade dos viveirenses e das viveirenses que os acollan con música, con boa comida, con boa bebida, claro que sí, hai de todo, digo, como te chamas, amigo? Hay pulseras, collares, figuras, anillo pendiente. De todo. Película, música, Cristiano, Messi, Rajoy Zapatero, Rubalcaba, Ay, Fernando ay, ay, Iniesta, ay, ay, Iñaki ay. Gabilondo, Mira. R. Felipe Cezo, Pequeño Mira como está a venta decorada. Pásame o micrófono. Falabamos do enxeño, de agudizar o enxeño. Chao, amigo. Perfectamente decoradas as contras das ventás con recortes de periódico e hospitalidade que non falte. Iago, Lucía, Eva, Alejandra, moi boas tardes. Boas tardes. Como vai? Todo moi ben. Segundo día, así que todo ben de momento. Todo moi ben, non vai cando alguén xa está en fusións. Claro, despois pola tarde hai que estar un poquinho relajado, pero... E a cantos metros cadrados tedes aquí de vivenda? Porque longa da bondo. Mira, vamos botarlle unha ollada, Equipo 12, 13, 14... Sí. Equipo musical, neveira, microondas, zona de relax, zona para noite. Todo. Aí temos a que están de relax. E para dormir, acabamos dormindo todos no sofá, pero bueno. Mira, cando chegastes? Onte, non? Onte comezou a festa. Onte comezou a festa oficialmente. Pero vos levades toda a semana instalando. Desde o lunes estamos montando todo isto. Pero viñestes vos en persoa ou pedistes a alguén? No, nosotros. A ver, axudar a algún papá, pero bueno. Pero no, somos nosotros, aparte levamos uns cantos anos, entonces estamos acostumados e cada vez se fai máis rápido. Que ya, isto é unha maravilla, non? É unha maravilla, sí. Hai que seguir que a tradición. Isto é unha festa que non ten que acabar nunca. Vos que sodes primos, irmáns, amigos? Colegas, todos amigos. De Viveiro, ademais. De aquí, de Viveiro. Facemos unha invitación aí. Toda a xente que queira chegarse a Tonaseiro. Que como ben, hai mesa de sobra, que pode vir quen queira. Que hai de cena? De cena, churrasco. E de comida tamén houve churrasco, non? Sí. Sobrou, exacto. Os galegos fixemos cantidade de abondo. Exacto, e non vamos volver. Empanada de bonito e pastelón de xamón e queijo. Eu non sei se sabedes que hoxe é o día da paella. Sí, pero mañá. Pero o problema é que comemos a mañá. Mira, saides a ventá e falades cos veciños. Que tal? Facemos amigos. Facemos a ventana, claro. Irmandade que non fai. Exactamente. E arriba Viveiro. Lucía, Rodrigo, non vos apetece quedar a gozar da fin de semana aquí ou que? Eu quedamos 5 días, hasta quedan 4. Hasta o martes non hai problema, Tamén te digo, iban ser duros, Iban ser duros. Como sea, como hoxe. Meterlle un almás polo menos, porque eso vamos, entre tanta comida, tanta fartura que vexou por aquí, non sei se me aguantaría o estómago, pero bueno. Artistas hai un feixe deles, os que ten ali Bernardo. E os que temos nos no escenario. E os que temos nós, que aparte veñen conxuntados. Manuel e Carmen, que guapísimos están esta parella. Guapirmos, sí, Moi boas, señor. benvidos. Moi boas, moitas gracias. Parella de baile e parella sentimental de matrimonio. Que ben veñen, Notase, veñen aí conjuntaditos. Guapísimos. Bueno, veñennos bailar. Non sei, canto tempo levan bailando xuntos? Bueno, estuvamos bailando 2 anos, no 99, depois paramos, porque empezamos cunha escuela que se desfixo, agora estamos noutra escuela que é Oven Cross, e entonces agora levamos outros 2 anos bailando. E se lle quitan o baile, que? Bueno, creo que nos sacan todo, porque botei uns anos sin bailar e anduve buscando, porque por toda a zona non había escuela de baile, hasta que volví a encontrar a Oven Cross para poder empezar outra vez. Ben, é que non o perdan, claro que sí. Carmen, quen tirou de quen? Tirou el de ti ou ti del? Porque Tirei o del. Tirache ti del, non vai de bailarín pola vida, pero se non é por ti non bailaba. Nada. Mira como eu toca ella, Biches. Sabes que hai unha cousa que nos contaron? Que din que Carmen, cando lle dá algo de corte, pecha os ollos e baila cos ollos pechados. En serio? Sí, pero porque non quero ver. Tiño vergonha. É por non ver o marido. Pouca vergonza ten esta muller, Non pode ser. Era igual cambio. Ai, bueno, ahora tamén
De tanto, cantos levan casados? 41 anos. Pois tamén de Moi 41 ahora andar cambiando. Nunca é tarde. Caso ser ben levados, a cousa non funciona, pero por ahora creo que funciona ben, ou que? Sí, estupendamente. Vai tirando, Bueno, vai pues, tirando. no baile funciona estupendamente. Me parece que teñen un valse preparado ben bonito, non? Justamente, un vals vienes. Un vals vienes, ni máis Qué ni menos. bonito sona, Pedimos logo a música. Moitísimas gracias, Manuel e Carmen. E o escenario voso. Dentro, música. Fue más o menos así. Vino blanco, noche y viejas canciones. Y se reía de mí, dulce embustera, la maldita primavera que queda de un sueño erótico, sí. De repente me despierto y te has ido. Siento el vacío de ti, me desespero como si el amor doliera. Y aunque no quiera, sin quererlo pienso en ti. Que no pasa de un beso, una caricia que no suena sincera, un te quiero, y aunque no quieras, sin quererlo piensa en mí. Sodes unhos cachondos todos, Manuel e Carmen, grazas, que fixeron fenomenal ese valse. Claro, un valse unha boda, pois nada, que se vese, é o que hai. É o que hai. Bueno, queren pasalo pipa? Queren pasalo pipa? Porque veñan ao Naseiro. O Naseiro, ou senón, calquer outro fin de semana non vai haber tanta troula xunta, evidentemente, pero Viveiro é un bo sitio para pasar unha fin de semana. E nós, están de sorte, porque sorteamos un fin de semana para 2 persoas. En donde? En Casa do Batán. E que número era que non me acordo? 988-984747, que o anoten ben. Se o mellor este fin de semana que chove, está así moi trouleira o tema, queren vir máis de relax, poden vir outra, non hai problema. Porque ademais hai que dicir que fai unha temperatura excelente. Sí, a zona verdade que é fermosa, toda a Mariña Lucense. Ten ese microclima maravilloso que se pode disfrutar moito dela. Lembraremoslle despois de novo ese teléfono, ese concurso, pero tamén poden gozar da gastronomía e nós temos o privilexio de ter unha merenda de excepción hoxe. Está lista xa? Vamos, veña, vamos. Plato, vexo aí. Veña. Atentos. Veña, Marifina. Marifina, que tal? Aplauso para Marifina. Moi boas, benvida. Moi buenas. Vaya público que temos hoxe. Teñen unha marcha.
Bueno, non sei se no Naseiro hai moita marcha, pero na festa da merluza do pincho de Celeiro tamén. Sí. Aplaudense, Marifina, é que normal. Mira, podemos coller estas 4 obras de arte. Mirade o que hai aquí. 4 preciosidades. Esta distingua pescada galega, non? Sí. Esta en salsa verde pode ser o que? Pode ser. Ai, navalliñas. Non falamos, é verdade. Esta non sei como é. Salsa americano que vai con... Ese especial Louzao. Caramba, ese especial. Louzao, do restaurante en Area. Entón fan aí de autor. E esta E quedamos daqui aquela. que Salpicón. Salpicón, claro, xa supón. É que podese comer pescada de cada forma, bueno, as que se poden imaginar. É Mais, saborosísimas. Esta é unha representación do que se pode atopar nesa festa. 18 edicións van xa en xullo, non sei que... En Celeiro. 18 anos. 18 anos? En xullo, non? Esa festa da merluza ou pescada do pincho de Celeiro. De Celeiro, sí. Que ten esa merluza, esa pescada do pincho? Porque a merluza do pincho ven ao anzuelo e non é tratada mal. Ai, a carne está Entonces, moito máis duriña. Non é como cando ven as redes que ven moi molida unha con outra das redes. Está ben unha e unha, non? A pescada. Sí, está ben unha a unha. Ajá, e a carriña tamén se nota no sabor e en todo, non? Sí. E no cocer é unha delicia cocer esta merluza. Que estamos en tempada dela, por certo, me parece. É todo o ano, en Celeiro témola todo o ano. Que gusto en Celeiro, dá gusto que vamos comer todo o ano. Hai que vir comela aquí, xa está claro. Está moi ben. Se queremos Está moi, bonito pero nos que moi aburrela, ben. pois aquí vimos a comer a pescada. Sí, como non. En xullo estades invitados. Por logo, mira, a primeira gracias, fin de bueno. semana, creo que é a primeira fin de semana, verdade? No, coincide sempre polo Carmen polo Nuestra Señora do Carmen. Por logo depende aí do fin de semana. Sí. Maravilla. Oye, quero poñer unha queixa garrafal aquí. Que che pasa? Non hai un triste tenedor para que comeu, vou comer camao. Pero camao quedo moi mal na televisión. Cando vayamos... O que podes probar, pois é esta meixa, o mexilón da lá, eso sí que podes coller o camao. Home, pero tamén probar aquí a Navarra e non probar a merluza é un pecado, O principal é a merluza, despois o resto vai acompañado. Claro, é así un pouco como dicimos o emplatado, é o emplatado. Sí. Temos que volver, Lucía, temos que volver. Cantos kilos de merluza pode repartir nesa festa? Este ano foron sobre 600, sobre 2.000 e pico, 3.000 racións. E canta xente veu? Moita, muchísima. Dios mío. Sobre 2.000 personas ou así. Este ano foi un éxito. Cada ano máis, verdade? Sí. É que a xente vai probando e di, o ano que ven hai que ir e con máis amigos e ir coñecendo. E ahora nombraron a esa galega. Entonces... Oye, en vista do éxito, queres que invitamos a xente para que veña o ano que ven ou mellor decimoslle que non hai para máis? Invitamos a máis xente que veña. Que veña o ano que ven, pero a merluza a Celeiro, A Celeiro. A Celeiro, que por non ten suposto, onde. pescada a reventar, claro que sí. Festa de interese turístico de Galicia, así que xa sabemos, anotada na xenda de festas. Sí, desde logo que sí. Oye, pues María Fina, xa que non Mil temos grazas, aquí para probala, pues para despois, verdad? Quedamos para despois. Para despois de Con que probarla, ganas non me hai quedo de problema. probala, con que E ganas me quedo ademais, de probala. si esto ve Bernardo, xa di el, guardadme un. Non lle enseñes, non lle enseñes. Que el creo que ten ali pon de comer, seguro. No, Vinlle dar xa biches antes paella, cos alguna cousa callos, ca desa. paella. Mira, O os que? teus deseses son Ai, ordes. directora, si dá gloria. Voulle meter director aí estivo. o salpicón que me entra Veña, fresquillo aquí. Que che parece? A mí tenme famélica de todo, non me deixe probar nada. Pero é que os homes son así. Os homes son así. Sí, son moi egoístas. Xa sabía eu que isto, mira como papa é. Dale. A ver, veredicto rapidamente que temos que ir onde a Bernardo. Ai, está claro, non? Está claro. Gustoulle. Buenirmo. Bueno, papa ben. Gracias, María Fina, un placer. Nada, a vosotros. Mentres tanto, marchamos onde a Bernardo Montaña. A ver, a que guardarlle algo, que temos 4 platos. 4. Bernardo. Quen estaba comendo a miña ración? Quen che parece a ti? Non o sei, pero que desta sí que tampouco volvo a merendar, Bueno, hai 4, igual quedan, bueno, pois gardade. Menos mal que hoxe sí que teño sorte. Hai xente que aínda vai comezar a comer. A comer ou a merendar, José? Nosotros é pa medio naseiro si fai falla. Vamos ahora mismo a comenzar. De feito, José, perdoa, está en plena faena, saqueino da cociña. Menos mal que temos o compañeiro. Vai ver o que está facendo o compañeiro. No, ti queda comigo, que Jesús bástase de el soiño. Bueno, Cóntame. Efectivamente, esta é unha mesa co que nos gusta é manter a tradición. E a tradición no naseiro é comer tarde mal e arrastro. Mal non porque vayamos comer mal, sino mal porque xa vimos un pouco fartos. Con que estades dentro cos mexillóns, non? Ahora vamos sacar. De primeiro temos aquí unhas entradas que se empanada de liscos, chorizo feito ao viño e un pouquiño de lacón. E dentro que se está preparando? E dentro estamos preparando uns mexilós ao vapor
E de segundo prato vamos sacar un pouco de choco de aquí da ría de Viveiro, cun arroz blanco en salsa de tinta. E despois de segundo vamos ter ternera estofada coa súa pataquiña tamén estofada na mesma pota, na mesma grasa. Se de fame non morredes secos. Acompañaremos todo con un estupendo postre feito por un dos compañeros da mesa tamén. Non sei cal é o que nos ten o seu de sorpresa porque cada día preparanos. Ai, menos mal que vengo cámara de volta, José, pensei que quedaba comendo mexillón xa. Regaremos todo con un estupendo viño blanco, albariño e ribeiro, como non podía ser de outra maneira, un pouco de mencía tinto tamén para facer país e, por supuesto, Rioxa tamén ten que haber. Vou deixar de falar por un intre de gastronomía, porque a decoración tamén merece unha mención especial, José Manuel. Estades na mesa do Chipe de Viveiro, que quede claro en voz alta. Esta é a mesa do Chipe de Viveiro. Os meus compañeros dedicanse ao mundo da decoración a nivel de eventos e tal, entón nosotros aquí facemos un poquinho do que solemos facer cando traballamos. Se traballamos pa fora, pa nós tamén. Hai moito comensal a comer, José. Pois hoxe somos 38. De onde? Todos de Viveiro? Pois temos xente desde Checoslovaquia. Temos aí unha persona de Checoslovaquia, desde Pontevedra, de Viveiro a maioría, de Xove, o sea, somos xente de amigos, somos un grupo de amigos e despois vamos concentrando todos nos conocidos. E por supuesto, vedes que temos un palco ao lado do voso. Iso é porque aquí temos un colectivo de amigos que son músicos que en cuanto acabedes vos eles van a empezar ca nosa festa para todos os veciños. Na hora da merenda. Sí, algo ás 7 ou ás 8 da tarde e hasta que acabe. Mire, José Manuel, aquello da cociña, perdoe a molestia, a acabar o menú e a gozar este ano. Porque se me pasa auga, pois me xilo. Veña, que non se pasa auga. Podedes volver digustar cando queiras. Moi ben, graciñas, moi amable, xente maravillosa en Viveiro que nos invita a comer, chicos, que vos parece? Un luxo, a verdad, está separando esa xente fantásticamente, tanto aí contigo como aquí connosco, non estamos tendo que sí. Están respetando todo moito. Bueno, sí, vamos aguantando ben, verdade, Noelia? Vamos tirando. É que hai que facelo, se non que facemos. E cada paso mellor aquí con Noelia Solleiro está unha maravilla todo. Mira, hasta parou de chover. Xa non chove máis. Sí, menos chove, é verdad. Pero bueno, o certo que temos moita festa, que a xente aquí pediu a voces aí ben berrando que cante, que cante. Estás animando, e ti aceptache o reto. Estás cantando. Claro que Telo sí, aí, é porque non. Claro que sí, é voz en directo aí que tenemos ben preparada. Por certo, os inicios que falabas antes que eran 7 anos, 8 anos, algo así. Dende os 8 aniños, Moi noviña. Dende os 8. E a primeira canción que cantei na televisión con 8 anos foi Desesperada de Marta Sánchez. Marta Sánchez. Mira, estamos vendo temos ademais... imaxes deses. Sí, temos. Había imaxes. Non sei se da época de Marta Sánchez. Claro. Marta Sánchez. Por iso. E ademais, sei que a ti pasache, non sei se cantando Desesperado ou non, polo Tequele, polo Son de Estrelas, Luar tamén, moitos programas da televisión de Galicia. Pero bueno, Marta Sánchez sempre me gustou bastante. Bueno, somos así. Aí a temos en imaxes, poden ver tamén as similitudes entre Noelia, Marta, tamén moi guapas, Noelia, moi onde vai guapas. parar? Vamos, onde vai parar? Claro. Bueno, somos galegas, as dúas, así que... ¿no? Sí, pero algo común. Grandes artistas. Hasta que la veña por aquí, ti, pero moitísimo mellor. Cando veña, igual empatades. Igual, pero non é seguro. Que diplomático eres, Eu sempre, ainda que non se de Monte Alto. Isto é Rodrigo. Por certo. Que? Nena prodixio prácticamente. Ti falabas de un feixe de práfolos que pasou esta muller. Sí, da televisión de Galicia, claro. Pois mira, mogollón. Eu creo que estiven en todos, non me deixei un atrás. Cando empezaban os tequeles con Piñeiro, que empezaba Lucía Pérez tamén comigo, sí. Boa amiga tamén. Luar moitísimas veces, éxito daquela, Son de Estrelas, de todo. Bueno, grande carreira de Noelia Solleiro e que sexa moito máis longa, así que moita sorte. E que nos besamos moitas veces. Dios queira, moitísimas veces. Por suposto que sí. Juventud, vale ser o que queredes, si queríades. O que pedistes. Desesperada na voz de Noelia Solleiro. Gracias. Vamos a la... Unhas palmiñas, vale? Soy una mujer normal, una rosa blanca de metal. Pero en este amanecer el dolor me vuelve de papel. Camino bajo el sol, pero es invierno en mi corazón. Así estoy yo, desesperada, porque nuestro amor
es una esmeralda que un ladrón robó. ¿Cómo dice? Porque ya no sé dónde está mi sueño ni por qué se fue. Desesperada, porque nuestro amor es una esmeralda que un ladrón robó. Desesperada, porque ya no sé dónde está mi sueño ni por qué se fue. Sí, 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 desesperada, porque nuestro amor es una esmeralda que un ladrón robó. Muchas gracias. Gracias. Noelia Qué maravilla de Soliendo. público, ¿eh? Gracias. Sí, señor. Gracias. Bueno, Noelia, gracias a ti por acompañarnos hoxe a amenizar esta festa que temos montada, que te parece? Gran público e gran artista tamén, Qué gran maravilla, artista. así da gusto ir a cantar, Como ¿eh? están? Oye, podes leválos a noite para baltar, a ver se os convences. Oes, está complicado, pero ver. a noite estou co Grupo Triunfo no que estou este ano. Estamos en Baltar, en Narón. En Narón. Un pouco así. Pero no. bueno, a xente de casa o mellor se anima, Que tomen a xente de nota, alrededor. Aquí hai moito coche, pero pouca persona para conducir. Aquí mellor quietiños, Oxe, mellor quedamos que non todos se no movan. naseiro. Os da casiña, sí. Poden ir, por suposto, a ver Claro a que sí. Noelia. O aplauso Claro que tamén sí. é para eles, O Claro que aplauso sí. tamén é para vos. Grandes. Bueno, Noelia, mil grazas por Un estar placer. hoxe connosco. Moito A éxito vos. con ese novo Moitas disco. gracias. A ti sempre. A seguir triunfando. Claro que Ai, moi sí, ben. aí en internet, redes sociais, portais digitais, e de Todo. todo, para seguirnos todos. Gracias, guapa. Correcto. Vico Gracias, Grande. cielo. Aplausísimo Aplauso, para Noelia Noelia Solleiro. Soliendo. Gratiñas. Ay. Sí, señor. A tope. Bueno. Estamos a tope de marcador, ¿eh? Claro. Sí, señor. Está. Bicho, ¿qué te parece? O qué? No... ¡Viva Naseiro! ¡Viva! ¡Viva Naseiro! Bueno, pues mira, hoxe... Botamos o programa berrando sobre Hoxe guiamos. é o día da paella. Pero sabes que o luns é o día do descenso do Landro. Ai, creo que temos aí unhas Sí, imaxes. sí, sí, mirade Unha isto. casa non sabe de que vai esta Atenta. actividade asociada a esta Pois romaría é do Naseiro. igual de divertido, porque é para pasalo ben. O río Landro, bueno, é o río que temos xusto aquí ao carón deste eucaliptal tan grande. Hai moitísima xente implicada, pero Pepe Trimiraos, que o temos aquí, benvido. Un clásico. Pepe é un dos fundadores e que traballa arreo porque este descenso saia cada ano millor e millor. Benvido. Sí, por suposto que vai cada ano mellor e mellor ca colaboración de todos. Ademais aquí temos armantes tamén de baixada que están aquí en primeira fila xa tamén para colaborar. Hai moita xente implicada, verdade, para que todo saia ben. A xente cada día implícase moito máis porque empezou como unha broma e agora como a todo. Unha bola aumenta e a xente vai ao río e tal. A ver se temos bon día para ir para vai. Non era nada na primeira edición e agora o que se liou. Si, empezou todo... Como empezou eso? Como unha bola. Empezou uns rapaces poñendo uns traxes de neopreno. Además unhas colchonetas e dice, bueno, vámonos tirar polo río. Despois hai 23 anos. E dice, xa fai. De onde van estes locos? Que era Monsa máis Manel. Onde van estes locos? Empezamos os locos, empezamos despois. Porque eles baixaban e dicen, joder, que ben se pasa polo río vai, non? E o día que fai e tal. Vamos probar. E despois de que probes se te engancha. E cada ano máis, cada ano máis, cada ano máis. Cada ano máis, cada ano máis, e empezamos. Este ano edición número 24 xa. Xa levan, sí. Eu, 24. Digo eu que ao longo do tempo dicías que ao principio eran colchonetas, pero foronse facendo xa construcións máis profesionais, non? Sí, bueno, despois empezamos a baixar en colchonetas. O primeiro bote, por exemplo, eu baixei nun neumático dun camión. Bueno, vaya, cheguei a un baixo reventado. E despois, po ano que ven, dice, houve que inventar algo máis. Xa con un porispan e con sei que pesara pouco cando ver moi ben. E así empezamos todos, bueno, de broma de todo. Por certo, o irmão deste rapaz fixo unha bicicleta. Unha bicicleta pola Unha auga. bicicleta pola auga con uns botes que botaba, era genial. E outra volta tamén estaba algo cansado e baixou nunha cama, creo. Foi certo, non? Sí. Xa te digo, hasta baixar en váteres, baixar o ano pasado nun jacuzzi. Como flotan esas cousas? E Non meten, váter. sí, nun váter. Metenlle debaixo, metenonlle por hispán, que foi no rollo aquel cando se leu o Gran Hermano, e que era a gran... Foi o impulsor A gran cagada. tamén. Estamos vendo Oye. aí unha avioneta flotante. Como vos traballa a cabeza,
Bueno, a verdade é que Aquí- hai moitas construcións que estamos a ver, pero digo, o importante é ir disfrazado, o un descenso humorístico. Disfrazado, con un aparello para baixar, porque a xente tamén lle gusta ir ver. É que a xente quere ver todos os anos innovar un pouco. Vamos ao río a ver que baixa aquele este ano, a ver que inventou, a ver cantas cabezadas se pegou ali na auga, entendes? Como diría Roberto Vilá, que tamén é a zona, a cabeza non para aquí, non vos para a cabeciña, cada ano hai máis e máis e máis e máis. Non xa Roberto só, Bueno, é un falar, home, é un falar, pero aquí, que vos dá moitiño a cabeciña para cada ano, ir innovando e mellorando nese descenso, cada vez, bueno, estruturas máis complexas. Eu digo vos a verdad que se probades volvedes, bueno. Pois a ver, tomar nota pro luns, Pepe, moitísimas grazas, digo. Nos convidamos a todo o mundo que o luns se chega a ver de que vai este tema. Gracias, Gracias, un placer, Pepe, moi amable. Pepe. Aplausivo Longa a Pepe. vida. Claro que sí, moi amable. Hai aplauso para Pepe tamén. Señor, un dos fundadores, digamos así, desta tradición. E que dure moitos anos, Dios claro queira que sí. claro que E por certo, home, se non se mollaron no Landro, xa lle digo eu, que se van mollar onde imos ir agora. Home, é que a Mariña ten unha zona de praias ben fermosa, Nós non iremos, pero quen estivo foi unha privilexiada Paula Señarís disfrutando desas praias. A ver, a ver. Eu son guía turístico, son de Viveiro, un lugar que me apasiona, a natureza, a historia. Temos unhas praias increíbles. Que non as coñecen? Veñan. Estamos aquí na Praia de Area, é unha praia moi amplia de 1500 metros, é bandeira azul, é moi apta para que veñan familias, para que veñan xente practicar deportes náuticos, deportes acuáticos, porque a verdad que a auga é moi calmiña todo o ano. Vimos aquí á praia porque é moi cómoda, a auga sempre está moi boa, hai que ponerse morena, así con un bronceado bonito. Vos maridos, para que non se nos vayan ou... A pasear, moita xente anda de un lado para outro. A lucir tipo, claro que sí, como non? Agora mesmo estamos na praia de Porto Novo. É unha praia que está ao pé de Area, debaixo do Monte Faro. É unha praia quizás menos conocida que a de Area, pero igualmente moi bonita e moi apta para o baño e para vir ca familia. Vimos todos os días. É a única que se poden traer cans. Moi tranquila, hai pouca xente. Que está estresadísimo. Desestresámonos todos na praia. Os case 7 kilómetros de extensión entre praias e calas de Viveiro fan deste un lugar imprescindible para os amantes da mariña lucense. Turistas e oriundos están de acordo, as praias viveirenses son das mellores do mundo. Na praia de Celeiro, é unha praia urbana, é unha praia familiar, veña a xente de aquí do pobo, de Celeiro. Non fai falta coche, non fai falta nada, se traemos a silla na mau, parece venido. Según vimos da casa, vamos colocando as sillas. As primeiras que chegan, 1, 2, 3, e poñémonos así fila india todas. E miramos dos netos e miramos de todo. Te parlateamos, criticamos. Oi, facemos moitos traxes. Empezamos todos a nadar aquí. Desde que temos 4 anos, que sei, hasta de 4 anos nadando ahora. É viño de socorrista. A ver, parte de vamos para los dos. 1, 2, 3. Están na praia para guerrear, que xoguen, que disfruten, que corran, que pois o inverno aquí é moi largo. Yo jugar a pistolas de agua. Bueno, de momento estoy mojando a Santi. Xogar, pasear, bañarse nas aguas do Cantábrico. Todas estas actividades gozanse especialmente en Viveiro. E esta praia, a de Covas, goza da Q de calidade turística. Castelos son unhas formacións rochosas que vemos detrás, nas que hai un monumento que conmemora a catástrofe do afundimento do bergantín Paloma da Fragata Madalena. Voulle enseñar a nadar nas pedras cando teña idade, tirarse delas tamén co tío. Ir soliviar bastante familia, é unha playa que non é peligrosa, entón aquí os pícaros pois pasano pois moi ben, de maravilla. Magníficas.
Viches? Chámalle parva a Paula, colleu un día de sol, É verdad. Colleu un día, vos, Non señor. era hoxe, non. Día para gozar da praia. Estamos de fin de semana de festas, en xeral. É que en agosto hai Non moitas viches a troula que hai aquí? festas. E para a semana temos máis. Sí. En moitos lugares. E ademais, lembráronos unha, porque a xente utiliza redes sociais, a nosa páxina aquí galicia.tv. Ben feito, moi ben feito. E mandaronos este cartel do San Bartolomeu de Noia. En Noia. Mira que cartelazo que teñen, Estivemos o ano pasado, nos trataron tamén moi pero que moi ben. Empezamos o día Disfrutámolo 21. moito. Sí. Pois hai unhas festazas, boas orquestas. Moi pero que moi boas orquestas. Anotado que sí, San Bartolomé, fin de semana de festas, en Tribes tamén, mira ali na Pobra de Tribes, ao lado da miña casa. Logo en Tribes que hai? San Bartolomé, festa tamén, Ah, claro. E por certo, que isto non me esquezo eu, esta noite no Castelo de Castro Caldelas, no patio de armas do Castro, Festival Pontelouco de festa tamén. No Castro estades con tirades, A verdade é que últimamente somos bastante trouleiros, parecémonos bastante ao do aquí Galicia. Tedes de todo, facedes moi pero que moi ben. Pois sí, hoxe pola noite tiraremos para lá, pero de momento o que imos ver onde está Bernardo. Sí, que me cantaron polo pinganillo, Bernardo, que estabas como en Sogama, non sei se é verdad. O qué? Ahora cambiache de sitio. Porque no Naseiro se recicla perfectamente, Ah, moi ben, Pues moi ben. feito, O libro para un lado, papel para outro, como ten que ser. Por certo, comecei a segunda ronda, Ronda de que? De que? De visitas. Vale, cuidado. Antes de ver como vai, a ver se chegaron xa os amigos ata o segundo prato, lembrade que estamos a sortear unha fin de semana para 2 persoas nesta fermosa comarca, na Casa do Batán. Que teñen que facer? 988 98 4747 988 984747, chamadas en custe engadido, 2 persoas, casa rural, 2 días, unha fin de semana. Que mellor plan teñen para este verán, para este outono, para cando poidan. Veña, a chamar, agora sí que sí. Pitucha, moi boa tarde. Dime. Conteme, onde vai co rastrillo, onde vai? Pois co rastrillo é para rastrillar todas as follas dos eucaliptos e os poquiños eses que caen para aplanar o suelo, para poñer a tenda. Pitucha está coa Nora e coa netiña que anda por aí. Onde está netiña? É canai, aquí está. Ai, non quere. Mira, xa comestes, xa comestes. Xa comemos, sí. Callos da Casa Pepe, pimientos de padrón, tipo padrón, que cosechamos aquí. E marchades agora a traballar, non? E agora vamos un pouco a traballar no outro lado. E a dormir a sesta, non? E a dormir un pouco a sestiña porque choveu. Si non, non nos íbamos daqui. Pero a noite non volvedes, Pitucha? Sí, dentro de unha horiña volvemos. Pois descansado un pouquiño, vale? Como se chama a netiña, Pitucha? A netiña chamase Xulia, moi galegui. Xulia, moitas gracias, moi amables, gracias, Pitucha. Espera, que temos o canciño tamén, que se chama Pelouro. Arriba o Naseiro! Arriba o Naseiro, claro que sí, Pitucha. Antes chamábamos por Michi, o rei do Naseiro, e Michi chegou. Michi, un placer. Un placer. Preguntábamos por él, aí está presidindo a mesa, nos quedamos con máis música. Por que les mientes? A ese que tú sueles ofender, supo darme más que tú, y yo era tu mujer. Y aunque a él le llamas por otro nombre, hoy él es mi hombre y yo soy su mujer. Porque les mientes y te vendes como víctima inocente, sabiendo que me tratabas como nada ante la gente, en cambio yo no a ti. Porque les mientes y te vendes como víctima inocente, sabiendo que me tratabas como nada ante la gente, en cambio yo no a ti. En cambio yo no a ti. Yo que le pedí hasta el viento que algún día valoraras mi amor. Tú mataste el sentimiento, me cansé de la tristeza y el dolor. Hoy ya todo es diferente, tengo a alguien que valora y que comprende lo que sufre un corazón. Alguien que no juzga, que no justifica, que no busca excusas, alguien que dialoga para encontrar la solución. Y en cambio tú a nadie le cuentas la verdad. Porque les mientes y te vendes como víctima inocente,
sabiendo que me tratabas como nada ante la gente, en cambio yo no a ti. Porque les mientes y te vendes como víctima inocente, sabiendo que me tratabas como nada ante la gente, en cambio yo no a ti. En cambio yo no a ti. Sé bien que pensabas que sin ti yo no era nada, te mueres por dentro al saber que no es así. Te creías perfecta pero estás equivocada. Existe alguien que me puede hacer feliz. Hoy ya todo es diferente, tengo a alguien que valora y que comprende lo que sufre un corazón. Alguien que no juzga, que no justifica, que no busca excusas, alguien que dialoga para encontrar la solución. Y en cambio tú a nadie le cuentas la verdad, porque les mientes y te vendes como víctima inocente, sabiendo que me tratabas como nada entre la gente, en cambio yo no a ti. Porque les mientes y te vendes como víctima inocente, sabiendo que me tratabas como nada ante la gente, en cambio yo no a ti. En cambio yo no a ti. Ese aplauso para Ritmo Noche. Lucía, de ritmo van sobrado. De ritmo sí, e ata noite van a estar, seguro. Gracias. A vos. tope, María, sí señor. Sí, señor. Conocedes ben Viveiro vos? Tú has xa varias veces por aquí? Pois, de verdade que aquí a Viveiro nunca viñemos. Ai. De verdade que é un auténtico placer estar aquí. E con Ritmo Noche para que ti goces. Moi ben, pa gozalo Joder. todos. Que maravilla. E non vos queda nada esta noite. Que non vos queda nada, si non nos queda nada a nós, Sí, sí. e non vos queda nada a todo o público de Viveiro, a toda a xente de Viveiro, Sí, señor. que vai pasar estupendamente con nós, seguramente. Van quedar con nós ata o Con final do Ritmo programa. Os estarán con nós Ritmo Noche ata o final do programa. Pois sí. Pero digo, por si alguén, ao mellor, ten dúbidas de quedar a ver isto, nos imos lle amosar un roteiro. Xa que a primeira vez que vides a Viveiro, o que imos facer é que besades un roteiro de miradoiros, para esas vistas maravillosas da Mariña. Vai che vir moi ben. Que che parece? Pareceme estupendo. Pois mira, atenta por aí que foi Paula Señarís facer esta ruta non lle faltou de nada. Sí, señor. Benvidos a Viveiro, un lugar de paraxes máxicos. Veñan comigo e vamos a descubrilos. Aquí ahora estamos no mirador do Monte San Roque, un sitio emblemático en Viveiro e un sitio dos máis visitados. Hai unha panorámica da cidade, da playa de Covas e de todas as montañas que hai alrededor. Impresionante. De Sevilla. Él lleva la cámara, él lleva el móvil, Para la selfie. tablet, porque la verdad es que hay mucho que ver. O sea, pues nos vamos a hacer un selfie en el Monte San Roque en Viveiro, que merece la pena, muy bonito. Todo aquel que se achegue ao mirador do Monte de San Roque poderá gozar das súas vistas, pero tamén poderá descubrir aos ñandúes, que non saben o que é, pois estes animaliños moi similares ás avestruces que forman parte da Reserva de Animais do Monte de San Roque. Temos eses dos pajaritos. Temos uns burros, temos os ponis, temos os gamos, entonces ven moita xente moita de fora a velos. Porque os de Viveiro temos moito temos moito salero. Viva a galega, sí señor, tamén estou de acordo. Que a vexo todos os días. De Gijón, pero mi familia es de aquí de Viveiro. Y ahora voy a San Roque, subo aquí por las mañanas todos los días, sí, es algo personal entre esto y yo. Sí, 40 kilómetros. Sí. Ah, Viveiro es precioso, desde luego. Gracias por todo. Veña. Sois unos cielos. Gracias, muchas gracias. Adiós, adiós. Estamos en Montefaro, é o mirador máis ao norte de Viveiro, e desde aquí podemos observar toda a ría, a praia de Covas, a praia da Brela, o puerto de Celeiro,
ali ao fondo o casco urbano de Viveiro. É un sitio moi usual para vir pescadores de caña que pescan desde costa. Sí, hai que botarlle peito para baixar aí abaixo a eses sitios tan recónditos e tan abaixo pegados ao mar. Os amantes da natureza teñen en Viveiro un auténtico paraíso, onde se poden atopar espectáculos como este, o Pozo da Ferida, unha fervencia do río Loureiro que ten unha caída de case 40 metros. Despois, do vertical hacia arriba, aínda hai un trozo de río como aplomado. Un sitio super bonito e temos xente de todos os sitios, como por exemplo de... Arteixo! Go! Madrid! Madrid! Estamos aquí agora no Souto da Retorta, tamén chamado Ecolital de Chavín. Aquí realmente o que manda é este, o abó. Un exemplar de eucalipto de casi 70 metros de altura e de perímetro debe andar sobre os 11 metros. E aquí é facer falta 10 cativos para abrazar o abó. ¡Qué bonito! Unha chulada, miradoiros, vamos, para perderse. Claro A verdade que que sí, sí. dá gusto. Pois son as 6:15 e é a hora da merenda. Para merendar sempre é boa hora, a verdade que sí. Temos a Flor e a Gloria por aquí que nos van a explicar estes magníficos doces típicos da zona que temos diante. Flor, moi boas. Hola, buenas tardes. Bueno, benvidas as dúas. Eu, a verdade é que son moi doceira tamén, unha lambona de cuidado. Entón, hoxe pasaría aquí bomba. Pero este é o típico da zona de Viveiro que se pode atopar en case calquera parte do Naseiro? Sí, hai que facer unha diferencia. Están os dulces de todo o ano e de verano que son estos e estos. O sea, os crocantes de almendra Amendoados. la torta de maíz. Es arena de maíz, moi fina. Torta de millo. Harina de maíz moi fina. De millo, sí, exactamente. Por logo semillo do país. Podes empezar a cortar e probar. Sí. Está buenísimo. Eu son aquí o obrero. Completamente. Totalmente natural. E depois está o do inverno, o sea, todo inverno, famoso aquí, sobre todo en carnavales, os freixós. Que é como unha especie de filloa ou algo así, ou non é? Exacto. A filloa ten unha peculiaridade. A filloa normalmente leva sangre. Sangre de galiña ou sangre de porco. De galiña, modelos aquí? Sí. Ostras. Eu sempre foi de matanza. En Lugo hai as dúas tipos. Anda, é curioso, non sabía eso, Sangre de galiña ou de galo e sangre de porco. Curioso. En pequena cantidad. É rosada. Exquisita. Mira, aquí na zona no. Aquí na zona o freixó puro e duro. Sin sangre. Que fixo miña abuela que a mí me enseñou de toda a vida. Sabes que aquí hai un que catou e me Non preguntou... chores, home, non chores. Toma, colle un cacho. Colle un cacho. Está moi bo, Ahora voulle meter aquí o segundo. Notas a fariña de millo, Os freixóns. Espectacular. Que rico. Non hai nata por aí, nadie ten nata. Non hai nata, non pasa Vai nada. pedir tu nata. Este de aquí. Forma parte en las dúas das Ostras, mulleres fixenlla a cresta. Para quedar a cresta. Un velero. Estamos en Puerto de Mar, ¿no? Qué bonito che quedou. Vamos a ver, hai que facer homenaxe aos barquiños de pesca, veleros, os mariñeiros. Ese porto de celeiro, do que ven aí, esa pescada. Por eso lle fixen a cresta. Estaba dicindo a vela. Claro, digo, estaba dicindo que forman parte da Asociación de Mulleres Rurais da Fraga das Saímas, que entre outras cousas, aparte de gastronomía, fan moitísimas actividades. Non paran quietas. Verdad? Para nada, sería difícil resumilo. Podemos decir que facemos desde celebramos o Día das Letras Galegas con representacións de teatro, facemos concurso de karaoke que tuvemos a primeira edición nesta primaveira, celebramos o Día da Muller Traballadora con concurso maratón de tute, por decir unha das actividades deste ano. Tamén facemos
viaxes culturales, un dos cuales se vai a facer agora no mes de setembro, que é un programa que chamamos Turisteando por Terras Lucenses, que estaremos este ano pola Ribeira Sacra. Estamos preparando tamén, organizando non parades, a terceira edición de Xornadas dos Cogumelos. Faremos no mes de novembro un magosto popular, despois en decembro un concerto de Nadal e unha cea de confraternidade. Pero todo na cabeza, Quedache algo máis? Non, moitísimas cousas máis. E moitas máis. Bueno, o que é importante que poden copiar, exemplo, moitas mulleres do rural, permanecer activas, facer cursos, facer actividades culturais, que nunca é tarde, e é moi, pero que é moi importante, homes e mulleres, por suposto, manterse activos culturalmente, físicamente, facer de todo. Para todas as idades. Todo tipo de manualidades. Efectivamente, que nunca sea maior de abondo para seguir aprendendo, Claro que non. e para seguir disfrutando da vida. Un exemplo. Moitísimas Claro que grazas, sí. de verdade, Flor de Gloria. Nos seguimos comendo nesta Nos merenda. diferenciamos, creo, en que non somos unha asociación de mulleres rurais, pero están convidados a todas as actividades, tanto homes como o resto das mulleres da Mariña. Pois moitas grazas, de verdade. Non é única exclusivamente para as socias do colectivo de San Andrés. Maravilla. Pois os homes, eso, que tamén Que se tamén poden notan, apuntar. claro que sí. Igual se apunta Bernardo Montaña. Igual tamén. Grazas sobre todo por traernos esta merenda tan deliciosa. Agardamosche, Bernardo. Bernardo, agardamosche un anaquiño que hoxe hai unha chea deles, Si sempre prometedes que gardades, Que sí. despois xa Mira. arreglamos cuentas. Unha cousiña, Oye, chicos, un alto no camiño. Gracias pola hospitalidade a todos e todas as que están a gozar do naseiro deste ano, porque isto é unha maravilla. Claro que sí. Isto é unha maravilla. Ademais, estou aprendendo hasta en decoración. Mirade que froiteiro vamos levar para casa. Lembren que aínda queda un anaquiño de programa, que seguimos en directo na Televisión de Galicia e que as liñas están abertas para ese concurso. Fin de semana, 2 persoas, Casa do Batán, unha comarca e unha terra e unhas xentes que paga pena coñecer. 988 9847 47 988 984747. Entran no sorteo, rexistran os seus datos e despois saberemos quen será o agraciado ou a agraciada. Imos coñecer a unha familia estupenda, Cachola asada, nada máis e nada menos. Beli, que tal? Algo lle pasou a Bernardo, Vamos a me hacer parece. A ver, agora... escoita, Vas ben, Bernardo. non sei Síguelo, como foi. dai equilibras. De fondo, todo o mundo me di, Don Ramón, Aí faga sí. favor, veña ata aquí. Con esta xente de fondo, unha ovación para Don Ramón. Rápido, por favor, que se me vai o programa, Don Ramón. Todo o mundo me di, tes que falar con Don Ramón, que é o patriarca, que é o artífice de que toda esta xente o estea pasando así de ben. Parabéns un ano máis, Don Ramón. Muchas gracias, muchas gracias. Toda a xente está pasando estupendamente e todo é traballo seu, creo. Parece ser. Non todo é meu, porque se non houbera un ambiente... Naseiro sin ambiente non che nada, por moito que pegamos algún... Sodes vos os que facedes ese ambiente tan bo, Bueno, pero eso, mira, compartir. Naseiro ten que ser compartir, troula, ten que ser animación, ten que ser todo eso, un conjunto de cousas que é o naseiro. O desenfado coa xente, broma e todo eso. Eu non admito, por exemplo, tú mira que vecindario temos aquí, cerrado todo de toldo, que non nos comunicamos. Pero puideron facer o que puideron. Querías unhas ventas ou algo para falar entre vos Quería cos comunicarme cos veciños, quería comunicarme ou cos veciñas. Dormides aquí ou marchades e mañá volver? Hai xente que dorme aquí. Nosotros temos dormitorios aí adentro. Todo perfectamente Podedes pasar, equipado. ver... Sí, temos pozo negro, agua corriente, temos todo o montaje que pode haber en Naseiro para ter unhas comodidades perfectas. Moi ben, Don Ramón, por moitos anos máis, Ramón? Que Dios te vexe que Dios o seña así, porque non moitos poden estar aquí. Si, forte aplauso para Ramón, por favor. Deixamos a esta familia graciña, Ramón. E nos despedímonos con música, Grupo de gaitas Cacharela de Covas que nos traen a Muñeira de Covas, como non?
Cacharela de Covas. Lucía, como se nota que xogan na casa, Xogan na casa, mira. Nótase moito. Como están? Wow. Ven para adiante, David, amigo. vente para acá. Como estás aquí a toda esta xente, Dios mío, que lle dades? Son aficionados desde que os inicios de Cacharela, así que están aquí dando callo sempre. Son incondicionais, Claro que sí. E haber algún que outro que aprendeu na escola, non? Sí, bueno, pois... A tocar... Claro, a tocar e a bailar, aquí a verdad que hai bastante tradición, a xente, cando escoitas os gaitas e o tamboril, pois animas. E no naseiro sobre todo, vamos, non fai falta moito motivo. E no naseiro sobre todo, claro que sí. Oye, comentaron unha cousa, viches un pouco de mala cara. Xema, dalle un Mala plano... cara. Dalle un plano corto ao rapaz que está en capilla. Dalle un plano corto. Cuidado. Cando? Cando te casas, muchacho? O 12 de septiembre. Ai, Dios mío. Bueno, pues David, non lle fagas caso a este que non sabe. Parabéns. A xente non aprende, non hai Parabéns maneira tamén con a ellos, moza. non aprende. Como se chama a mulleriña? Jennifer Mogo López está aí de futura. ¿Dónde está? ¡Hombre! Limón mi limonero, A que ver, se a vexa, limonera. Jennifer. Aquí, mira para lá, Da mira volta, para estás lá. para falar, sí. Canto tempo lades de mozos? Pero mira para lá mellor. Aí. Levamos 6 anos de mozos. 6 anos xa. Pero xa vos conocedes a fondo, non? Desde o primeiro día, xa no momento, xa nos conocimos. Que tal ca sogra e co sogro? Que tal a familia dele? Moi ben, a verdade é que moi ben. Que vas a decir? A boda pagada a medias ou cada un paga o seu? Como Pero, os invitados de cada un? Pagamos todo nosotros, hai máis eu, pagámoslo todo. A lo grande. Bueno, xa está. Sin empeñar os pais, que é importante. Cada un pa así. Moi ben, gracias. Bueno, parabéns aos dous. Vemoslle aí a data por detrás desa gran despedida que debe estar gozando, non? Digo, da despedida que debe estar gozando ela tamén. Claro que sí, está disfrutando a lo grande. Que se seades moi felices e que longa vida a Cacharela de Covas tamén, que non Claro por que casar sí. hai que deixar de tocar. Claro, eso é importante. Aproveito a ocasión para animar a toda a xente que lle guste, que se apunte a Cacharela, que ali estamos para enseñar. ¡Arriba, Cacharela de Covas! ¡Claro que sí! Moitas grazas. ¡Viva los novios! ¡Viva! ¡Ay, que vaya con sorte, amigo! Graciñas, chicos. Grazas a todos. Moi amables. Bueno, mira, De boda, xente non aprende, chica, de verdade. Ah, bueno. xa che tocará. Vas caer. Como a todos. A ver. Bueno, o A ver, caso, nos dirá. estes rapaces marchan porque teñen que comer tamén, non? E dígoche, Ainda non comerían? pois eu penso que non, mira, son as 6:30, mellor teñen que merendar. Pero digo que se queren facer unha ruta, un roteiro gastronómico por Viveiro, Ai, sei eu dumbo. a nosa compañera Elena Maré que vai nos amosar sitios clave para degustar a gastronomía da zona. A que ben Mirad. que quedou. Bueno, xente, benvidos a Viveiro, a terra do bo xantar. Aquí somos de Bodente, como podedes comprobar. Temos a mellor merluza do pincho, o mellor polvo o de comer, todo o que queirades. Por Viveiro. Moito traballo, estamos a tope. Isto é diario, en verán sempre hai moita xente de fora e do pobo. Somos de Madrid. La gastronomía, el sitio, las playas, todo bien. De Burgos. Genial. Vamos a ir con 5 kilos máis. A mí gusta má festa que llevou a fase. Se sabe cando empeza. Bonito, é un dos máis grandes que traen aquí. Este calculo que andará sobre os 10 kilos. E nas semanas da hora do verano, sobre uns 90-100 kilos de bonito a semana. Traballámoslo moito en ensalada, a base de pataca, ponse de bonito, ponse de tomate, cebola. Buenísimo. Ventresca de Bonito, estamos en una zona privilegiada de Bonito, tanto por parte de Celeiro como de parte de Burela. Entonces no se puede pedir otra cosa. Muy buena. La gastronomía gallega es muy buena. Además lo hizo una vasca, con lo cual es, ¿no? Es algo guay. Pues sí, está muy bueno todo. Pues ahora mismo temos a terraza baleira, pero bueno, en nuns intres contamos estar con ela a tope de funcionamento. Nunca de taberna, a mí gusta me festa, que llevou a facer. Bonito en rollo e calamares na súa tinta. Ese bonito sabe a gloria, se queres probar. Quiero volver a sentir como aquel día sentí. Llévame al lugar que amo.
Pois vídemos para dentro, pois vou presentar un prato de bacalao que é típico deste restaurante. Imos a sacar ahora o bacallao, imos a tratalo y un alioli gratinadito para jugar con ese contraste picantito y a nuestro plato estrella. Pasamos, brochita marimontaña, bacalao gratinado, por favor. Perfecto, muy bien. Está riquísimo. E se lles gustaron os pratos, imaginen as sobremesas. Detrás dos muros deste mosteiro de Valdeflores elaboranse uns dos doces máis artesanais de Viveiro. Un auténtico placer pro espírito e pros sentidos. Bienvenidos a nuestro monasterio. Y traigo una muestra de lo que se está haciendo. Estos son los famosos suspiros, lo que se dice un suspiro, que cuando los toma así y le pide otro ya enseguida. Estos son los amarguillos, las tartas también de almendra, y lo más antiguo que se elabora son los almendrados. Cuando se están haciendo y cuando salen del horno. ¿Por qué triunfan? Pues pienso que porque son muy naturales y están hechos con mucho cariño también. Desde hace 20 años o 15 aproximadamente. O sea, soy una clienta fija y adicta. Son sublimes. Qué bien te ves, te adelanto, no me importa quién sea él. Dígame usted si ha hecho algo travieso alguna vez. Una aventura es más divertida si huele a peligro. Y si te invito a una copa y me acerco a tu boca, si te robo un besito al ver que no vas conmigo, ¿qué dirás esta noche? Te seduzco en mi coche, que se empañen los vidrios y las reglas que goces. Si te falto al respeto y luego culpo al alcohol, si levanto tu falda me darías el derecho a medir tus sensatez, poner en juego tu cuerpo. Si te parece prudente esta propuesta indecente, a ver, permíteme apreciar tu desnudez. Despacito, relájate, que este martini calmará tu timidez. Y una aventura es más divertida si huele a peligro. Y si te invito a una copa y me acerco a tu boca, si te robo un besito al ver que no vas conmigo, ¿qué dirás esta noche? Te seduzco en mi coche, que se empañen los vidrios y las reglas que goces. Si te falto al respeto y luego culpa al alcohol, si levanto tu falda me darías el derecho a medir tu sensatez, poner en juego tu cuerpo. Si te parece prudente esta propuesta indecente, hey, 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 en tu fiesta, con tu orquesta, tú lo sabes, ritmo noche. Tú y yo, bailamos merengue. Bailamos merengue. Y luego tú y yo, terminamos la cama. Only you and me. ¿Qué tal si tú y yo, bailamos merengue? Solos tú y yo. Y luego tú y yo, terminamos la cama. Only you and me. ¿Qué tal si tú y yo, You and I. yo y tú, Me and you. tú y yo, You and I. yo y tú, No. tú
Boxe, grandísimos. Gracias, chicos. Gracias, Jolly, Kerry e María, por suposto. Que ben, eu xa noite máis. Por certo, eso hai que decir, coa Orquestra Marimba hoxe a noite, mañá ides para Alais en Castro Caldelas, que esa é... Correcto. Así que ainda vos queda moito de senda por o verán, Ainda nos verdade? queda dar caña aquí a tope. Ai, que boa cousa. A tope. Atraca final, Así que esperemos que estedes todos aquí para bailar, para disfrutar en toda verbena, que vaya hasta largo, vaya hasta largo. Estos de aquí non se Toda marchan, noite, claro, Ay, pero ainda queda festa aquí, moitísima. Bueno, pois María, moitos foldos, collede folgos para esta noite e ainda non marchades, que tedes que ver a traca final aquí Galicia. E non nos queda algo máis, verdad que sí? Gracias. Moitísimas gracias. A vos, graciñas. Que maravilla. Maravillosamente ben, seguro que está Bernardo Sí, Montaña. a ver, porque a mí xa me dá hasta medo. A ver co que atopa, No, él ha de estar ben acompañado, seguro, Bernardo? Moi ben acompañado, por certo, lembrades o principio do programa cando víamos uns cativos ali coa sopiña e o chourizo porque Certo. algúns papás estaban coas sidras na sesión vermú. Sí. Pois antes de volveron da vos un reencontro, unha xuntanza, quedade Anda. tranquilos, que xa están xuntos comendo os pequenos. Os pais Mira que boa cousa, que boa cousa. Estamos máis tranquilos. Mira, para comer non está mal ahora, non? Bueno, non ten dúda. Estamos aquí comendo, cenando, a medias. Estamos aquí na... Non sei se che contaron as mulleres. Estiven aquí cando arrancamos o Aquí Galicia en directo contra as 4:20 da tarde dende Viveiro. Vin como os pequenos tomaban a sopa e preguntaba polos papás e me dicían que estaban coas sidras. Estamos ca sidra para que a xente este refornando con todos xuntos, sabes? Pero ainda non empezastes a comer, Sí, non, estamos comendo xa. Estamos no postre ahora mismo. Vos tamén sodes colegas de infancia, pero da infancia máis... Da infancia de toda a vida. Somos amigos de toda a vida, cos cativos, estamos aquí con a xente, cos amigos. Entón estamos desde pequenos hasta mayores, todos. Pois nós dixemos, non podemos marchar de Viveiro sen ver se se xuntan pequenos, mamás, papás, todos. E doxe nun ano. Este ano estamos no 25 aniversario. Xa sabemos que xa non lo contaron ela. 25 anos. Xa chegas tarde, Desde 90 estamos aquí. 25 anos, claro. Agora xeración nova. Por favor, mira esta xente. Mira. Isto vale moito. Os teus cales son? Os teus, hai algún teu por aquí? Este é o meu. Como se chama? Jacobo. Jacobo. Carlos. Van chegando. Este sabes como a min, con Van Darío. chegando. Andrés. Mira, vou che dicir así. No, rápidamente que despedimos. Rápidamente, Lorenzo, Tere, Andrés, Carlos, Mary, Patri, Leti, Vanessa, todos os demais. Ana, Bea, Lupi, mira nai querida. Bueno, pues con esta imaxe nos despedimos todos. Vou para aí, pero nos despedimos con todas as familias xuntas. Reencontro. Claro que sí. Reencontro, claro que sí. E de contado te escribirti por aquí tamén. Familia que como unida permanece unida, como siguen unidos aquí esta pareja Claro de que sí, artistas. parella de Lucía. baile. Aquí Sí, temos a señor. María e a José que están xa listos e preparados para ese merengue. Debíamos un merengue. Claro que sí. Sí. Déjenme dar un saludo a cámara Hasta luego, rápidamente saludar aos compañeros de clase de Hovercross, sobre todo a unha compañera que non puido vir hoy conmigo porque Chama? non me deixan decir o nombre. Ay, Y dar un gran saludo a nosos profesores que están aquí, Fran e Sara. Ay, Fran e Sara, ¡Ope, graciñas. Sonico! Graciñas. Bueno, e agora Bueno. vámonos a gozar e disfrutarlo. Primeiro Naseiro na tua ocasión. Sí. Disfruto como nunca, vale. Vai no lembrar sempre, vai no lembrar sempre. Seguro que sí. Aí vai ese merengue, María e José. Aí vai. Suavemente, bésame, que quiero sentir tus labios besándome otra vez. Suavemente, bésame, que quiero sentir tus labios besándome otra vez. Bésame, bésame, bésame otra vez, que quiero sentir tus labios besándome otra vez. Besa, besa, bésame un poquito. Besa, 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 bésame otro ratito. Pequeña, échate pa' acá. Dámelo. Cuando tú me besas, me siento en el aire. Por eso cuando te veo, comienzo a besarte. Y si te despegas, yo me despierto desde rico sueño que me dan tus besos. Suavemente, bésame, que quiero sentir tus labios besándome otra vez. Suavemente, ese coro, bésame, en la costa. Quiero sentir tus labios besándome otra vez. Bésame, bésame, bésame otra vez. Quiero sentir
Ese aplauso ben forte. Sí, señor. Moitas Grandes grazas. artistas. De Hovercross, que fenómeno, Claro que sí, a seguir bailando Señor. por moito tempo. Ai, sí. ahora estamos situados. Chegou Bernardo quieto. Xa estamos aquí no medio, Xa non hai estamos problema. todos, xa estamos todos. Bueno, nos temos que ir despedíndonos, pero non sin antes dicir a ver a quen lle toca esta fin de semana. Da fin de semana deste sábado. Moitos parabéns, que vaya facendo as maletas, como sempre dicimos. Sabino Pardo Gallo de Burela. Anda aquí ao lado, que bo bonito de Burela tamén, Aquí ao lado, non pasa Pescado de Peleiro nada. é bonito de Burela, que boa dieta, sí señor. Pues parabéns, señor. Sabino, parabéns, que Parabéns, disfruten claro que esa fin de semana aquí, pero oye, onde imos Unha cousiña, para a semana que ven facemos de caso a canción Sebaso Ribeiro vai por Rivadavia, Festa da Historia. Festa da Aí estaremos Historia. sábado que ven, claro que sí. Claro que sí, no quedan agora con pratos combinados. Esta noite nos esquezan bamboleo e nos quedamos con ritmo noche para bailar. Gracias por estar aí. Vémonos o sábado en Rivadavia. ¡Mua! Bicos. A semana. Hace tiempo que mi vida no tiene valor. Será porque dentro mío llevo un gran dolor. Tú decidiste no volver. Aquella noche yo morí. Desde esa noche nunca más volví a reír. Llevo dentro el castigo de no serte fiel. Parece que ahora sí entendí que te he perdido para siempre. Como te digo que me enseñes a vivir, si cada noche me muero de recordar tu gran amor, tu triste adiós, ay tu cariño vive en mí. No puedo más vivir sin ti, lejos de ti voy a morir, lejos de ti voy a morir. Ay, cómo duele vivir sin ti, lejos de ti voy a morir. Ay, cómo duele vivir sin ti, no. Y que suene la cumbia. Desde esa noche nunca más volví a reír. Llevo dentro el castigo de no serte fiel. Parece que ahora sí entendí que te he perdido para siempre. Como te digo que me enseñes a vivir.